Bueno, boa tarde a todos e a todas. Damos comenzo ao pleno ordinario de 2 de xullo de 2020, que ten 9 asuntos na orde do día. No punto 9, como xa se informou e se pasou información, se presentará un asunto tamén que é de unha modificación de crédito por urxencia. Tamén quero aproveitar, agora de empezar, a darlle a benvida a Marta, que, bueno, esperemos que veña con moita forza unha vez que xa estemos recuperados. Empezamos co punto número 1. Aprobación se procede da acta da sesión ordinaria do 7 de maio de 2020 e da sesión extraordinaria do 15 de 6 de 2020. Nesta segunda acta hai un erro no encabezamento, exclusivamente no encabezamento, onde pon pleno ordinario, cando en realidade é un pleno extraordinario en o encabezamento, e despois que pon exactamente sesión extraordinaria urxente cando é sesión extraordinaria normal. Non sei se hai algunha intervención neste punto. Pois pasamos ao punto número 2, dación de conta das resolucións da alcaldía dende a número 436/2020 a 569/2020. Non sei se hai algunha intervención. Pasamos ao punto número 3. A aprobación se procede do expediente do recoñecemento extrajudicial de crédito número 4/2020, subexpediente número 3/2020 de pleno. Doulle xa a palabra directamente ao concelleiro de Facenda para que explique. Boa tarde. Trátase de aprobar este recoñecemento extrajudicial de crédito para poder pagar dúas facturas que son de anos anteriores, en concreto unha de 2018 e outra de 2019 que entraron este ano, por valor de 3.375 euros. Na liña dos dous plenos anteriores nos que aprobamos facturas, do que se trata é de que non existan proveedores neste Concello que teñan facturas pendentes de exercicios anteriores, axilizar ao máximo eses pagamentos e agardamos que estas sexan as últimas deste exercicio e que non teñamos máis sorpresas. Alguna intervención? Partido Popular. Moi boa tarde a todos. En relación con este punto da orden do día, que se levaba a súa tramitación na Comisión de Facenda correspondente, lonxe de entender estes 6 concelleiros que forman parte do Grupo Municipal o que é o expediente extrajudicial de crédito, volvemos a felicitar e alegrarnos de que agora todos os componentes deste pleno xa entendan o que é un expediente extrajudicial. É o recoñecemento dunha serie de obrigas que ten o Concello, goberne quen goberne, por unha serie de suministros que se efectuaron en anos anteriores. Isto me gusta recordalo porque algúns proveedores quedaron sen cobrar no ano 2019 porque determinados concelleiros que forman parte desta corporación na actualidade non entendían por que se tiña que facer frente a delas, pero, sin embargo, hoxe sí. Sorprendentemente, advertíamos na Comisión de Facenda esa factura dun proveedor, a segunda factura de 3.025 euros, unha factura que se corresponde a uns honorarios dun letrado, dunha intervención nun recurso dunhas diligencias previas do xulgado de instrucción número 3 de Ferrol. Esta minuta xa se presentou no Concello de Fene no ano 18, foi de volta precisamente para que o proveedor que a emite a revisase. Aínda que nós sempre recalcamos que a nosa posición neste Concello, nesta corporación, é por ir nunha lista electoral dun partido político, sí que é certo que non podemos obviar os coñecementos que podamos ter profesionalmente ou personalmente. Esta minuta é moi excesiva. O que tiña que facer o Concello de Fene é dar conta dela o Colexio de Abogados Profesional no que aquí aparece un SL, pero que emite a factura será un letrado, para que procese a emitir informe sobre a ser excesivos ou non. Nese sentido,
anteriormente esta factura se devolvera precisamente esta minuta para que volveran a refacer. Curiosamente, este proveedor presenta esta factura no ano 17, se lle devolve para que a volva a facer, estes señores nunca volven a presentala. Non a presentan telemáticamente, pero sí que a fan chegar a través de correo electrónico. E iso é o que se lle transmite. Na Comisión de Facenda nos lle requeríamos ao Goberno Municipal que lle preguntase ou que lle requerise para que procedese a modificación dela. Nos dixo o señor concelleiro que iba a dar as oportunas explicacións antes do pleno de por que se lle iba a requerir sobre a corrección, pero vemos que comeza o pleno e o señor concelleiro non nos deu explicación algunha ao respecto. Alguna intervención do Partido Socialista? Esquerda Unida? Grupo Mixto? Nada. BNG? Nada. Concelleiro Antón Noceda? Bueno, eu facer a mesma pregunta que xa se fixemos no anterior pleno e que incluso lle reiterei ao Concelleiro de Facenda rematado o pleno. Eu pediría que nos dé algunha explicación de por que siguen vindo extrajudiciais, de que hai facturas do ano 2019 que están presentadas e que hai proveedores que non as teñen cobrado, que tampouco teñen recibido ninguna notificación sobre esas facturas e siguen sin aparecer, porque isto, se hai unha explicación que se nos dé, e se non hai unha explicación, isto ten outro nome. Concelleiro de Facenda? Bueno, pois efectivamente revisei o expediente, revisei esa factura, teño que correxila, non é de 2017, é de 2018. E, claro, sorprendentemente, vostede di que é cara, pero a resolución de alcaldía pola que se devolve non fala de caro, fala de outras cousas. Fala de outras cousas, como que non consta no Concello orzamento, e é mentira porque había orzamento. Que non consta no Concello contratación, e é mentira, novamente, porque hai unha resolución de alcaldía onde se lle encargan os servicios a ese despacho de abogados. Parece mentira que se diga que a factura remitida polo FACE o 18 do 10 do 2018, novembro, outubro do 2018, a través da plataforma, non é das persoas, é dunha empresa, unha SL, e non dos abogados que representaron ao Concello. Por certo, abogados, ao que o señor anterior alcalde, o señor Galego, lles dixo nunha resolución da alcaldía que parasen, que non recurrisen ao arquivo, que non recurrisen, que se arquivara o asunto das farolas. E esta é toda a cuestión. É unha pataleta, unha venganza do Partido Popular contra unha empresa que o único que fixo foi representar os dereitos lexítimos deste Concello ante un informe, ante un auto da Guardia Civil. Non lle dea a cabeza, porque é vostede impresentable. Impresentable, miro que lle digo, impresentable, porque en vez de defender os intereses dos veciños de Fene, o que fixo foi non recurrir, decirlle á empresa, a esta empresa que llevamos a aprobar a factura hoxe, foi decirlle, non recurra. Eso está aquí, o dixo vostede, e se quere ya leo, a resolución da alcaldía. Sí, mire, entrou o alcalde, a través dunha moción de censura, entrou o alcalde aquí, na primavera de 2018, cunha moción de censura que non vou recordar. E vostede o que fixo? Aí, foi basicamente o seguinte: unha resolución da alcaldía subindo o salario e outra resolución da alcaldía donde dicía a estes señores que non representaban o Concello de Fene. Desistimento de recurso subsidiario de apelación interposto por diligencias previas, procedimento abreviado, xulgado de instrucción número 3 de Ferrol. E vostedes o que lle din é que non defendan o Concello. Eso que dicen. Sí que sei que de fala, porque iso está na súa resolución. Pero que además ten tanta cara que con razón judicial e xurídica ou sin ela, quen fixo o traballo conforme ao orzamento que presentou no ano 2000, en decembro de 2017, donde fala precisamente estudo da causa, 2.500 euros masiva, e dan todos os seus honorarios, e en base a eso o alcalde por aquel momento
Juventino Trigo lle se encarga un informe xurídico sobre a viabilidade da acción penal en base, repito, a un informe da Guardia Civil que pon en coñecemento do xudgado. A cuestión de fondo, que aquí non hubo farolas, e a vostedes dicen que lles parece caro. Mire, lle vou explicar o que é caro. Caro é gastarse 1.800 euros por unha recollida de cartón. Eso é caro, cando costa 600 euros. Caro é rescatar un camión de bombeiros do Concello en Laraxe, traelo á nave por 2.178 euros. Igual o seguro non carretaba, pero 2.000 euros por carretar un camión, 3 kilómetros, a mí xa me contarán. Podemos falar de caro co proxecto da escola de Sillobre. Caro non, carísimo. Un proxecto dun parque que non é homologable. Non é homologable. É dicir, fixeron ustedes unha obra, aprobaron un proxecto e unha obra de un parque que non se pode homologar. E, efectivamente, que aínda está pendente de pago, porque ten difícil solución, porque non é recepcionable por parte deste Concello. E iso pagaron vostedes con cartos de todos, ou intentaron pagar con cartos de todos os feneses. Por non falar de outras cositas, como 1.000 euros en alquiler unhas tesouras de podar, e cosas así, que esas aprobamos, sin decir nada, en plenos anteriores, e que veñan agora con actitud mezquina e rastrera, porque non ten outro nome, a decir que uns abogados que se contrataron para defender os intereses dos veciños e das veciñas da Fene veñen aquí a decir, ni máis ni menos, que le parecen caro. Pero na justificación, no seu momento, vostedes, señor alcalde, non dixo que fora caro isto. Non dixo que fora caro. Dixo que estes señores nos representaban, que non costa no Concello orzamento, que non costa. Mire, nós nos facemos cargo do que encargamos, obviamente, e nos fixemos cargo de todas as súas chapuzas e súas cacicadas. Nos fixemos cargo de todas. E non fomos ao xudgado correndo con elas. E non fomos. Nin fomos pedir peritacións contradictorias de determinadas cuestións. Non o fixemos. Revisamos algunhas cousas, devolvímolas, pedimos aclaracións aos proveedores e o que fixemos foi ir pagando todo. Porque, además, nesta situación, os proveedores, neste caso, son as súas vítimas, as vítimas da súa corrupción. Porque gastar cartos por encima do orzamento, sin control ningún, non deixa de ser unha forma máis de corrupción. Bueno, xa non vou falar do Partido Popular. Algúnha intervención máis? Carai, señor concelleiro, parece que vostede ten algún tipo de interés personal neste asunto, nesta empresa. Perdón, non rematei, non lle contestei ao señor Noceda, perdón, que me sorprendeu moito a súa atitude. Do 2019, que a mí me conste, xa lle dixen outro día, non hai facturas pendentes, estas serían as últimas. A mí non me constan, vale? De 2020 pode haber algunha factura, pero, digamos, o que sí quedan destes de aquí que dicen que son tan buenos por os proveedores, 54.800 euros do post-2020 que se aprobou neste pleno por parte de todos, hai 54.000 euros porque non tiñan as facturas pagadas ao día e tuveron que ir, para aprobar o post, tuveron que ir ao post-pago de proveedores, que aprobou ainda outro día a Diputación. Facturas que levan máis de un ano pendentes de pago, é certo, pero teñen financiación e o único que está na exposición pública inicial da Diputación no momento que se verifique, pero eso yo contan a eles. Señor alcalde, continuamos. Bueno, do post-plus de pago de facturas, saben vostedes moi ben que cando ustedes gobernaron o señor alcalde Juventino Trigo durante 3 anos, que tiveron que ser 2, pero amarrándose o sillón foron un pouco máis, tamén o saben. Non sei se vostede que se acaba de incorporar, pero os señores que o acompañan lle podían informar. No 17, no 16, como se pagaron as facturiñas do goberno do señor alcalde e dos seus compañeiros. Vale? Pois eso xa de entrada. Siguiente. Me parece que vostede se altera demasiado con esta factura. Tal cual diría que ten usted un interés personal. Mire, lle vou a decir unha cousa, ahora mismo estou falando eu. E usted está alterándose moito. E ainda acabamos de comenzar, señor Polo. Relájese, que a cousa vai pa longo e a tarde é moi dura. Dito isto, mire, usted e o seu partido solamente vai ao xudgado e a Garda Civil cando ten cacho donde amarrar. Cando non, ustedes se van á prensa. Vale? Eso yo podo decir a concelleira que está falando ahora mismo. Vale? E non temos medo ningún. Cando queiran vostedes, vayan á Guardia Civil.
con todas esas prevaricacións que vostede di, vayan ao xulgado, contraten a esta empresa, pero pídanlle orzamento antes. Non vai a ser que no estudio dun tema penal, dunhas diligencias previas, vivan todo o trimestre. Vale? Isto é un consello xa personal, porque os cartos deste concello, como ben di vostede, son do pueblo. Son seus e máis meus, porque tamén vivimos aquí. Vale? Son de todos. E como usted é baladí e se desgarra as vestiduras para defender os cartos dos veciños, pois eu me sumo con usted. Entonces, por eso, debería de examinar esta minuta. Vale? Porque esta minuta non se axusta. Se existe ese orzamento, se existía unha consignación orzamentaria, da cual desconozco, e non había, porque usted non a enseñou, de momento, unha consignación con unha retención de crédito con esa cuantía. Era por un estudio dunha causa que tiña que finiquitar. Dito isto, xa lle digo, os letrados non garantizamos os resultados, pero si un traballo. Ese traballo nunca se realizou, porque o que se presentou aquí foi un recurso frente a un auto de archivo que ditou un xuez, porque a vostedes, o que din o xuez, non lle gusta. Así é aquela comparecencia que tuveron aquí todos moi bonitos e moi lindos, por aquela xueza de Ferrol, pero pois o TSJ raca, co de Somos Fene. 7 sentencias lle dixeron, deixen de vulnerar os dereitos de 2 concelleiros. Vale? E sacaron aquí, e a señora do contencioso tampouco lle iba, pero tampouco lle iba a do xulgado de instrucción número 3. Vale? Ditándose a diligencia ese auto de archivo. E o que fixo ese despacho de abogados, que eu entendo que vostede non o sepa, porque non ten por que sabelo, non foi terminar toda a causa, foi recurrir un auto de archivo. Dito isto, lle vou a decir o seguinte. Entonces, ten que minutar polo que realmente fixo. E si que é certo, cando os letrados desisten dun procedimento porque lle indican os seus clientes que son os directores do pleito, si que é certo que perderon unha cantidad e teñen que recuperala e minutar en función do seu traballo. Existe unhas normas, uns criterios que hai que seguir. Entonces, eu lle dixen na Comisión de Facenda, pensei que non tiñamos que ter este debate neste pleno. E lle digo agora, se lle doen tantos cartos, non lle doen para quen son dos seus. A mí, se usted me pregunta canto costa desbrozar un parque, eu non o sei, e non me importa dicirlo, pero neste caso, algo, pouco, sí que sei. Vale, usted sabe de todo, pero desto non, e tampouco se deixa aconsellar. Vale, e ni siquiera o mirou. Eso por un lado. Despois, en canto das farolas, que vostede di que tanto xogo lle deron, e o meu compañeiro que está aquí xa lle quedou farolas, que hasta lle chamamos con media sorna, debería de usted ler un pouquiño, e ler un pouquiño os autos, porque usted non formaba parte da corporación, pero me imagino que algo leería para vir a este pleno, non? Sabendo como é vostede, vou a deducir que sí que algo mirou e algo coñecía daquele asunto. Mire, no informe do fiscal, que é moi claro e conciso, se remite clarísimamente a 2 traballadores, vale, deste Concello. O mellor é que o fiscal é íntimo dos concelleiros do Partido Popular. Por certo, é o mesmo fiscal que archivou, que fixo o informe para que se archivara a denuncia do pago do carné, do que fixo o señor alcalde. O mesmo fiscal. Eu non considero que fora amigo do BNG, nin de Juventino. Ao mellor usted... Non, é que vostedes comparecen e dicen que os xuíces son amigos cando non lles compensa do bloque do Partido Popular. Dito isto, aquí vai encamiñado clarísimamente a uns traballadores. Eu creo que calquera alcalde considera que eso se debe de archivar. Vale? En concreto, a declaración do traballador do peón di: no, as instruccións para a venta de chatarra comenzaron moito antes. En concreto, cando era Iván Puentes alcalde. Era a concelleira de servicios Inés Roca. Isto que di o traballador no xulgado de instrucción número 3. Sí, señor. Sí, señor. Sí, señor. Vale? E que sabe que di o fiscal? Se refire a 2 traballadores. E iso era o que tiña que pasar. Vale? Si é certo que eso se inicia por unha denuncia na Guardia Civil, que efectúa o Goberno. Efectúa o Goberno na Guardia Civil. E vou a dicir unha cousa. Eu non sei se estuvo ben ou se estuvo mal. Como parte do Goberno, según manifestou na Comisión de Chatarra, que, por certo, a Comisión de Chatarra, señor Polo, por que o señor Juventino non quería convocala? O Partido Popular a solicitou como moción urxente creación da Comisión da Investigación da Chatarra en 4 ocasións. Nos tuvo que apoiar o Partido Socialista, vale? E nos tuvo que apoiar Somos Fene, porque non había maneira, vale? 4 ocasións para pedir a creación da moción de chatarra. Que, por certo, aproveito nesta ocasión, a moción de chatarra non se pechou nunca. Pode vostede reactivala porque todos queremos saber realmente o que pasou aí. Xa que conste en acta que o Partido Popular, que foi o que instou a creación da Comisión de Investigación da Venta da Chatarra, pide
que se reabra outra vez esa comisión, que o señor Juventino non pechou. Por certo, é a investigación do carné, se pode ser, que pediu o Partido Socialista que non se pechara. Bueno, dito isto, usted non sei que pretende con este asunto ligando dun lado a outro. Usted pretende enmerdar, elevar a unha situación... Mire, señor Manuel Polo, voulle dicir unha cousa. Mire, cando vostede estaba aquí sentadiño, que non paraba de falar en todo o pleno, porque non paraba, chico, para atrás, para adelante, para tal, usted se queixaba continuamente da voceira do Partido Popular, que neste caso usted non é voceiro, pero ahora mismo lle toca intervir como concelleiro de Facenda ou así o decidiron entre ustedes. Entonces, o que vostede facía aquí, sen apenas intervención ninguna, que non era parar de falar, agora que está usted aí, pode cambiar un pouco de actitud, vale? Dito isto, lle vou a dicir unha cousa. Non se rasgue vostede tanto, as vestiduras, tanto, con que aforraba e con que non, porque usted ben certo é que do ano 15 ao ano 19 non formou parte desta corporación. Pero, se non recordo mal, no ano 7 e no ano 11 sí que formaba parte desta corporación. Vostede non me fale que a min de gastar cartos inútilmente, porque, para exemplo, suba usted Vilanova, é moi coñecedor dese parqueciño debaixo da autopista nun terreo que nin siquiera é privado, que é de autopistas, que nin siquiera do noso concello, non se gastaron 80 millóns de pesetas. E usted gobernaba e apoiou ese proxecto. Entonces, non, ahora mismo estamos falando dunha factura que realmente ten un recorrido moi longo ou moi curto. Vale? Eu non nego que exista unha resolución da alcaldía na que lle se encargara, evidentemente non o nego que está aí, a un despacho de abogados, como se fora a un despacho de arquitectos, o estudio dunha determinada causa, pero sí que é certo que ese traballo non se realizou. E como non se realizou, porque a persona que dirixía, que representaba o cliente que o contrataba, decidiu non continuar, e os motivos están máis que claros, porque derivarían nunha responsabilidade hacia 2 traballadores deste concello, hacia un en concreto, pero hacia 2, e esas simplemente son as causas. E o que se fixo aquí foi recurrir un auto de archivo. Sí, se recurriu un auto de archivo, e as instruccións foron non personarse nun recurso de apelación ante a Audiencia Provincial de A Coruña de ese auto de archivo. Vale? Nada máis. A xueza de Ferrol, a solicitud do Ministerio Fiscal, archiva ese procedimento. E constame que se efectuaron pruebas. Se tomou declaración a 3 traballadores, se tomou declaración ao concelleiro. Entonces, se usted non está a favor desa decisión, ese é outro tema. Pero o que está claro, e o que estamos falando ahora mismo, que son as facturas de unha minuta por un traballo que non se chegou a realizar e se tiña que regular. Nos lle preguntamos na Comisión de Facenda e pensamos que vostede nos iba a dar unha explicación ao principio. Non a dou, esperou a nosa intervención para despois, me imagino que montar todo este circo que lonxe de beneficialo, creo que máis ben o perxudica. Eu só vou facer unha intervención moi breve que nin vou contestar siquera. A parte das medias verdades, por non decir que non é certo, as medias verdades que está vostede contando, como fixo alusión a mí personalmente, lle vou dicir unha cousa, mire, fixeron vostedes, como xa se dixo aquí, unha moción de censura, e nos primeiros días o que fixeron foi dar esa orden de renunciar a ese recurso, eso sí que se fixo rapidamente, pero que veñan aquí ahora, dicindo que queren que se convoque outra vez a comisión, que me parece ben, agora, cando votaron vostedes 2 anos, e non a convocaron nunca, mire, isto é facer o paripé. A mí me parece moi ben, pero tómenos en serio aos concelleiros e concelleiras que estamos aquí e ao povo de Fene. É dicir, votaron vostedes 2 anos que a podían convocar, como quen di, dun día para outro, e non a convocaron, e veñen agora con este paripé. Non se preocupe que se vostedes insisten, volveremos sobre o tema. Pero, bueno, vostedes verán. Me parece que hai outra palabra aí. Bueno, tamén decirías que, bueno, eu non sei ben isto cando está funcionando ou cando non. O certo é que cando pagamos o micrófono están falando algúns de vostedes, sona un pitido. Entonces non, bueno, eso, que se alguén sabe que aquí, se alguén sabe como se apaga sin que dé problemas, que non lo diga, e se sigue dando problemas, pois pedimos disculpas
anticipado. Vamos a ver, señor Polo, eu o único que lle pido, non me conteste vostede con cousas que sabe que non teñen que ver coa pregunta, porque deste tema temos falado e sabe que non ten nada que ver con ese tema do POS. Nin eu teño ningunhas ganas ni intención de polemizar ou discutir sobre as facturas porque se puderon pagar ou non pagar. Eu o único que lle dixen no anterior pleno, lle dixen logo en privado e lle repito aquí, eu teño constancia de varias facturas aparentemente presentadas polo FACE e que están sin tramitar. Non sei se tamén, e agora xa introduzo o aparentemente, porque tamén é posible que haya algún error por parte do proveedor a cargalas ou do propio sistema ou do que sea. Eso pode ser posible. En todo caso, o que lle pido tamén, entonces, é un compromiso. E que, se de verdade a vontade é esa, se comprometa a que, se os proveedores que estén afectados o aclaran aportando documentación que acredita a súa presentación polo FACE, que eso se subsane na maior brevedade posible, que, como moito, no próximo pleno teñamos un extrajudicial xa para poder cerrar todo o ano 2019. E, en esas condicións, pois terán tamén o meu voto a favor, porque, ademais, como lle dixen no anterior pleno, a vontade é que se arreglen as cousas, e que quen fixe un traballo, e se lle encargou un traballo, e o traballo este realizado, pois que cobre o que lle corresponde cobrar. Concelleiro, sí. Mire, efectivamente, agora dándome conta do que está dicindo, efectivamente, hai dúas facturas dunha empresa e 8 ou 9 de outra empresa que están agora mesmo pendentes de firma de quen encargou os traballos. Eu creo que son de 2020. Non, son deste ano. Deste ano, claro. Eu creo que son deste ano. Eu non vin, sei que hai unha serie de facturas pendentes. Pero das que lle falo son de 2019. Traballos realizados en 2019 e facturados, aparentemente, facturados polo FACE en 2019. Pois, non, pero se hai facturas pendentes é porque teñen falta de conformidade de quen encargou o chollo. E os pode preguntar tamén. Home, pero vamos a ver, pero entonces... Pero, a ver, señor concelleiro, o único que lle estou pedindo é, se é verdade a boa vontade, eu volvo a repetir, se é verdade a boa vontade, que exprese. Se hai algún problema con esas facturas, porque eu xa lle dixen no pleno, lle dixen despois. Eu non vou a defender facturas de nadie que teñan problemas, non veño aquí a eso. Para nada. Por tanto, se teñen algún problema, sea porque as facturas están mal elaboradas, polo que sea, e me refiro únicamente ás que están pendentes de 2019. Ou, por algún motivo, pois a presentación no FACE tuvo algunha distorsión ou irregularidade, se hai boa vontade de solucionalo, que, en canto aporten a documentación os proveedores, que se comprometa vostede a que, se todo está conforme, as traia esas do 2019, as traia ao pleno. Porque na información que eu teño, sí que no seu momento foron conformadas. Pero, de todas formas, lle volvo a decir, aparentemente están presentadas polo FACE. Que pudo haber un error, pode ser, pero lle pido compromiso tamén aquí, que o diga. Estou desexando que me dé a palabra o alcalde. Hai unha serie de facturas que foron devoltas aos proveedores, se lles pidieron... Hai unha serie de facturas que se lle devolveron aos proveedores para que aclararan determinadas cuestións en relación aos traballos, importes, etc., na línea que comentaba a portavoz do Partido Popular. E nós o que fixemos foi, con as modificacións oportunas que presentaron, ou aclaracións, e non modificación da factura, sino que simplemente unha aclaración foi suficiente, as volveron a registrar e están pendentes de que as firmen as persoas político e funcionario que se encargaron no seu momento, repito, daquel lado, e funcionarios do Concello que non há lugar aquí a decir fulano me engano, porque da igual, non? Esa non é a cuestión. A cuestión é que están pendentes desa asignatura. No momento que se asinen, se aprobarán, e son de 2020, non son de 2019. As de 2019
O único pendente que me conste a min é o que está no POS, que está recoñecido con pasta, quero dicir que a cuestión non é nada máis que a Diputación pase o período de exposición e se pagan que é unha faena estar un ano mangado ou máis dun ano con facturas pendentes do exercicio anterior de cobrar. Pero con eso resolveríamos eso. E as que faltan, pois eu supoño que o concelleiro, creo que son de servizos todas, de servizos, pois asinará esas facturas para que na mesma línea que estaban dicindo os concelleiros, a portavoz do Partido Popular, podan cobrar eses proveedores, que entendo que tamén a necesitan. E no que me consta a min, que só lle mandei un correo electrónico, e isto non debía decir no pleno, ao concelleiro de servizos non me contestou ainda hoxe. Sí, pero bueno, vamos a facilitar un poquinho que estamos no primer punto de debate. Sí, perdón, alcalde, pero únicamente por aclarar. Eu algo sabía desas facturas de 2020, non preguntaba ahora por esos, pregunto polas de 2019, entendo que, polo vostede me di, non teñen constancia de ningunha factura máis de 2019 que este presentada. Entonces a pregunta ya volvo a repetir. Si os proveedores afectados acreditan a presentación desas facturas a través do FACE, se traerán ao seguinte pleno para a súa aprobación? Perfecto, pois moitas gracias. Pois, se os parece, pasamos a votación. Perdón por alusións, señor. Simplemente dúas cousas. Co tema das facturas que está facendo alusión agora o señor concelleiro, ningún concelleiro do Partido Popular vai a firmar máis facturas que xa firmou. Esas facturas as mandou devolver un membro do goberno do Partido Socialista ou do Bloque Nacionalista Galego ou de Esquerda Unida, os que forman o goberno. 3 concelleiras, Esquerda Unida e volos seus. Se vos mandades devolver unha factura que xa está conformada, non só polo concelleiro, senón conformada polo traballador que as encargou, non pretendades agora que as vayan firmar. Creo que ese concelleiro xa lle contestou a persona que lle remitiu nunha ocasión. Xa firmei estas facturas. E máis lle pon, buenos días, vos días, Andrés. Mira, estas facturas xa as firmaches, pero as devolveron desde aquí e as tens que volver a firmar. Xa lle contesteu, xa as firmei nun primeiro momento. E para min estaban correctas. Quen considere que non están correctas e pida a súa devolución, debe asumilas. Está claro. E creo que con contestar en unha sola ocasión xa está. Dito isto, me gustaría deixar clara, cando vostede tamén se rasga, e xa que vostede non estaba na anterior, que, mire, o auto di: el resultado de la instrucción practicada permite concluir que efectivamente, el autoarchivo, que efectivamente llegaron a realizarse ventas de chatarra y material metálico excedente propiedad del Ayuntamiento de Fene, obviando el procedimiento legalmente establecido para la venta de bienes públicos. Tales ventas parece que empezaron a realizarse en el año 2013, prolongándose entre el año 14, el 15 y todo el 16. Solamente para recordarlles un pouco de memoria histórica que se este señor era o que se levaba o tema das farolas, este señor no mes de maio do 2015 xa non estaba. Me gustaría que vostede deixase de insultar e de faltar ao respeto a unha persona que realmente, vou non decir, lle dá igual, porque ten a conciencia moi tranquila e moi limpia, os que acompañamos na lista tamén, que o sabemos perfectamente, e o mellor preocuparse un pouco dese junio 2015 no que gobernaba o Bloque Nacionalista Galego, o concelleiro de Facenda era o señor Juventino Trigo, e o ano 2016 enteriño, que hasta eu sei, no mes de agosto, pois xa formaban parte solos do pleno. Dito isto, decir que seguramente que me vai a contestar que a concelleira de Servicios nese momento non o sabía, que é a voceira do Bloque Nacionalista Galego, e eu quero creela, que ela non o sabía, pero por ese mesmo xeito tamén o meu compañeiro merece o mismo respeto, vale? O mismo que a súa compañeira. E dito isto, volvolle a repetir, non poña por excusa ningún membro do goberno a ningún dos concelleiros do Partido Popular, porque eu creo que xa o dixemos clarísimamente. Se vostedes piden a modificación de unha factura, é porque entenden que non está axustada para vostedes. Entonces, cando ese proveedor a volve a presentar, é porque a presentou o seu gusto ou a súa clarificación. A persona que ordena a súa devolución debe firmala. Os meus compañeiros, eu mesma, todas, absolutamente, as facturas que se foron presentadas e que se foron poñendo a firma, as firmamos. Prestamos a nosa conformidade e con que non estivemos, pois as devolvimos no confinamento vía electrónicamente. Non entendemos porque temos que volver a firmar. Entendemos que a persona, porque considera que iso non está ben,
pois que debe firmala, porque o mellor se está modificando unha factura que o concelleiro actual agora non está, perdón, que o concelleiro que estaba nese momento frente a servicios non está de acordo con ela tal como se modificou. Eu creo que é simple e sencillo. Pasamos entón á votación. Votos a favor da proposta. Votos en contra. Abstencións? Pasamos ao punto número 4. Aprobación se procede da proposta da Alcaldía de aprobación do convenio de colaboración entre os concellos de Fene, Cabanas, Mugardos e Ares para a xestión compartida do punto limpio de Vilar do Colo. En este asunto, a proposta que se fai é o convenio en sí. Na proposta se explica máis ou menos todos os pasos que se foron dando e o acordo o que nos leva un pouquiño, neste caso, a que con este acordo, con este convenio, podamos pasar xa ao Concello de Cabanas tamén para a súa aprobación. E, aínda que Mugardos e Ares xa tiñan aprobado un convenio, hai unhas modificacións, basicamente sobre obrigas económicas que hai ao final e sobre todo polos proxectos que se fixeron para que cada concello pague o seu, terán que volver a facer e volver a presentarse en cada pleno de cada concello para a súa aprobación. Este é o que hoxe traemos aquí para avanzar un paso máis na posible apertura canto antes do punto limpio de Fene. Algúnha intervención? Bueno, primeiramente, facer unha pregunta. Se existe unha consignación orzamentaria para facer frente aos números económicos que se falan neles, se non la podía contestar, nos da igual o alcalde. Como no seu orzamento non había demasiado previsto para o punto limpo, o que faremos é no seguinte pleno unha modificación de crédito. No, era unha pregunta para seguir na miña intervención. Bueno, moitísimas gracias por responder que o Goberno trae con unha maioría máis que holgada propostas ao pleno sin consignacións presupuestarias. Isto me sona a cando se aprobou a Lei de Dependencia en España, no Goberno de España, que sonaba moi linda e moi bonita, pero despois non tiña ningún euro consignado o señor Rodríguez Zapatero. Bueno, dito isto, decir que o Partido Popular evidentemente vai a votar a favor deste punto. Home, vai a votar a favor, pero non sin antes lamentar porque non temos punto limpio, porque non está a funcionar. Queremos recordar neste momento a legislatura 11-15. Bueno, primeiro, esa andanza que comenzaba o señor Iván Puentes, alcalde deste concello, na legislatura 2007-2011, que poñía en marcha cun alcalde popular como era Germán Castrillón, alcalde de Cabañas. Os seguintes pasos que se deron que era o rumbo que tiña que conseguir e que tiña que seguir o punto limpo. Se fixeron na legislatura 11-15. Queremos recordar que o punto limpo tiña que estar xa aberto e que podía empezar a funcionar fai moitísimos anos. Pero o señor Juventino Trigo, que daquela era voceiro do Bloque Nacionalista Galego, xunto con moitos concelleiros de que forman parte hoxe do Goberno, quixo entorpecer e marear. E xunto con el tamén estaba o Partido Socialista, que pese a ser os que empezaran a andar con este punto limpio, pois non podían soportar que fora un alcalde do Partido Popular o que levara a cabo a posta en funcionamento deste servicio tan importante para o noso concello. Empezaron a marear o Bloque e o Partido Socialista, dicindo que o que sería que ser competente para a xestión deste servicio era a Diputación, que curiosamente naquele instante tamén era gobernada polo Partido Popular. Se fora polo Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista como a día de hoxe, seguramente que non tiña ninguna dúda, pero daquela sí. Curiosamente, por parte de Gumersindo Galego, xunto coa Mancomunidade, chegouse a establecer un convenio que curiosamente lle valía a todos os concellos intervintes. Lle valía a Mugardos,
lle valía o Concello de Cabañas, lle valía o Concello de Ares, pero non lle valía a Fene. Non lle valía a Fene porque Juventino Trigo, en aquel momento o voceiro do Partido Socialista, lle exprimaba máis os seus intereses políticos cos intereses dos veciños de Fene. E cando digo os intereses políticos, yo digo porque no Concello de Ares gobernaba o mesmo que goberna a día de hoxe, que o señor Julio Iglesias, alcalde do Partido Socialista. En Mugardos gobernaba o Bloque Nacionalista Galego con o Grupo Mixto, ou con Esquerda Unida ali. Elles valiu e o aprobaron. En esos concellos o Partido Popular os apoiou. En Cabañas había un alcalde do Partido Popular e saliu adiante. Pero en Fene, volvo a repetir, o señor Juventino Trigo e o voceiro do Partido Socialista verían primar os seus intereses personais antes e políticos antes que os intereses dos distintos veciños. E aquí nos encontramos que vostedes traen un asunto ao pleno onde nos dan conta de dous informes económicos, onde un con EDA e outros en EDA, que se non recordo mal foron encargados polo anterior alcalde, por Comercindo Galego. Entonces, nese sentido, como non vamos a apoiar que este convenio tire para diante e que seña un paso máis para o funcionamento do punto limpio, pero sin antes lamentar que non levemos 6 anos, máis de 6 anos, casi 7, sin funcionamento do punto limpio pola neglixencia e mala actuación de dous partidos políticos que representan un gran número de votantes en Fene. Tamén decir que mentres vostedes formaban parte da oposición, señor Juventino, unha das súas principales queixas e dos seus compañeiros, de moitos dos que están aí, da maioría dos que forman o grupo municipal do Bloque Nacionalista Galego, se queixaban pola gestión indirecta, que tiña que ser xestionado directamente, non podía ser a través dunha adxudicación por un proceso de licitación dunha empresa. Parece que o que indica é que todo vai a ser así. Nós o único que pedimos é transparencia na licitación dese contrato de xestión e pouco máis. Pero, bueno, cando vostede se sentaba aquí, tiña un criterio distinto e diferente. Gobernou durante 3 anos con unha parálisis absoluta deste asunto e despois ven a asumir o que xa estaba plantexado na legislatura 11-15 con total rotundidade. Bueno, felicitar este cambio de rumbo unha vez máis do señor alcalde, non se paralice nas decisións con este asunto e siga para diante a ver se temos ese punto limpio funcionando en breves para o beneficio de todos e de todas as veciñas. En principio, casi voulle contestar eu. Tamén vou ser moi breve, moi breve. Mire, houve unha lei que aprobou o Partido Popular en Madrid de estabilidade financiera, tal, que limitou aos concellos en moitísimos aspectos. Eso creo que o saben vostedes ou aprobaron vostedes mesmos. Vale. Entre outras cousas, este caso do punto limpo. E cando di vostede que en outros sitios o tiñan aprobado, en Fene non. E cando se quixo aprobar en Fene, cando se quixo aprobar en este pleno, esa lei xa estaba en vigor. E como ben di, resulta que na Diputación estaba gobernando o Partido Popular e lles dixo que non podía ser, non lles daba autorización para facelo como querían xestionalo vostedes. E os técnicos xurídicos naquel momento deste Concello lles decían exactamente o mismo, que non se podía facer así. E, de feito, sabe vostede, me imagino que sabe, tal como fala, parece que non, que houve que cambiar o tipo de xestión como se pretendía facer, porque, senón, non nos darían autorización nin a Xunta nin a Diputación. Eso foi o que se fixo, se cambiou todo eso no seu momento, e a partir de aí empezamos a avanzar outra vez. Bueno, pois iso todo é o que leva a que hoxe, e que se aprobara un regulamento, e que se aprobaran todas estas cosas, hoxe estemos onde estamos. E, por suposto, que estamos moi contentos de poder avanzar canto antes para proceder a esta licitación e que a apertura do punto limpo sea unha realidade en Fene canto antes. Eso está clarísimo. Pero, bueno, non sei se hai alguna intervención Partido Socialista, Esquerda Unida, Grupo Mixto, BNG. Nada. Pasamos entón á votación deste punto número 4. Votos a favor. Apróbase por unanimidade.
Punto número 5. A aprobación se procede da moción do Grupo Municipal Socialista relativa á instalación de parques eólicos marinos offshore en Galicia. Dou a palabra á voceira do Partido Socialista. Esta moción presentouse outro día na comisión. Tratouse tamén en desenvolvemento territorial e do medio. Apoiouse favorablemente por 3 votos do Bloque Nacionalista Galego, 2 do Partido Socialista, 1 do Grupo Mixto e a abstención do Partido Popular. Polo tanto, só vamos a ratificar o que serían os acordos. Instar a Xunta de Galicia a reclamar para as augas galegas as cualificacións legais que permiten a instalación de parques eólicos mariños offshore e promover e apoiar a medida das súas competencias tanto este tipo de instalacións como a industria que as fabrica. Instar a Xunta de Galicia, de acordo coas súas competencias, a valorar tanto este tipo de instalacións como a industria que as fabrica, apoiando proxectos de investigacións das enerxías renovables vinculados ás áreas de turbinas de Navantia, asegurando previamente a compatibilidade dos parques coas actividades marítimas pesqueiras preexistentes e o respeto polo medio ambiente. Terceiro, instar ao Goberno de España a contemplar os futuros plans de ordenacións do espacio marítimo, o potencial das augas galegas en canto a xeración de enerxía eólica marítima e a capacidade da industria de Ferrolterra para facilitar a creación en torno a ela dura polo tecnolóxico de referencia para o sector. Dou a palabra ao Partido Popular. O Partido Popular vai se abster neste punto. Miren, o Partido Popular non necesita ningún recordatorio do Partido Socialista en canto a este tema. Queremos recordar que non é máis que o noso presidente, o señor Feijóo, quen realizou todas as xestións para que isto pudese ser unha realidade. Nese sentido, reiterarlle ao Partido Socialista que estas mesmas reivindicacións as teña cando goberna, porque realmente, cando goberna, se olvida pouco da nosa comarca de Ferrolterra. As veces que se recordou de ela foron sempre para mal. Por iso non sei se retirar o que acabo de decir, non. Nin de Astano, nin de Navantia, nin nada de nada. Todos estes acordos que se propoñen dende aquí, pois non veñen máis que a recoller o que a Xunta xa está a facer. En ese sentido, o Partido Popular vai absterse nesta moción presentada polo Partido Socialista en canto ao sector eólico mariño. Esquerda Unida. Non, só mencionar que nos imos a votar a favor. Bloque Nacionalista Galego. Imos a votar a favor. Se non hai máis intervencións, pasamos á votación. Votos a favor da moción do Partido Socialista. Votos en contra. Abstencións. Se aproba por maioría absoluta. Sí, non? Punto número 6. Aprobación se procede da moción do Grupo Municipal Socialista sobre as consecuencias da pandemia do COVID-19 nas residencias de maiores de Galicia. Dou a palabra á concelleira do Partido Socialista. Vou a falar eu. Ben, como dixo xa a nosa voceira, estas mocións foron xa aprobadas na comisión, entón paso solamente a lelas. Primeiro, o Pleno do Concello de Fene insta ao Parlamento de Galicia a construír na vindeira legislatura unha comisión de investigación sobre as causas e consecuencias padecidas pola pandemia do COVID-19 nas residencias de maiores. E punto 2, demandar do novo Goberno que xurda das vindeiras eleccións autonómicas un cambio de modelo asistencial e presentación de servicios das residencias de maiores do noso país. Partido Popular. Bueno, é un pouco
é un pouco heavy. Bueno, primeiro, xa que o Partido Socialista presente esta moción, xa nos parece un pouco de roque me entroque outra cama entraca, porque non queríamos... o Partido Popular defende sempre o día, máis nos estamos a recibir un montón de mocións enlatadas, como esta que presentaba a concelleira do Partido Socialista aquí, que non veñen máis a que facer política nun ámbito municipal que nós non temos nin competencia, fora de que estemos a favor ou en contra, non. Lamentar que donde non se pode contestar é unha simple pregunta, pois que se teña que encher con moción enlatadas nas que os partidos que representan ese goberno da comunidade autónoma pois lle poden contestar con elas. Non vamos a facer uso delas. Decir e lamentar a situación que se estuvo vivindo durante o COVID, recordar de quen eran as competencias durante a pandemia, que eran do Goberno do Estado. Tamén nos gustaría recordar e lamentar que o Goberno do señor Feijóo interviu as residencias privadas con moitos días de antelación, pese a non ser competencia del, para poder entrar e prestar axuda a todos aqueles que se vían desfavorecidos. Por outro lado, nos parece moi pouco ambicioso que detrás desta moción se refiran solamente ás residencias da terceira idade. Existen determinadas residencias durante este confinamento, durante este COVID, con persoas moi vulnerables e que non solamente son de terceira idade. Entonces, tamén se deberían de facer mención nesta moción, que votamos en falta de que non se inclúa. Dito isto, e como ten moi escaso recorrido, simplemente llevamos a decir que o Partido Popular de Fene vais a abster nesta moción. Vais a abster, tendo claro que a actuación por parte da Xunta de Galicia ha sido e foi, non solamente neste ámbito, senón en todos, unha digna de seguir. Digna de seguir. Eu creo que había que entonar un poquinho a mea culpa sendo militando en determinados partidos a hora de presentar determinadas mocións e ver un pouquiño a realidade de como foi e de como se entendeu. Dito isto, o feito de que o Parlamento de Galicia constituya na vindeira legislatura unha comisión de investigación sobre as causas e consecuencias padecidas pola pandemia do COVID-19 non nos parece mal. Non nos parece mal. Demandar do novo Goberno das Xuntas das vindeiras eleccións autonómicas un cambio de modelo asistencial de prestación de servicios de residencias de maiores tampouco nos parece mal, pode ser moi acertado. Lamentamos que se encha este pleno con estas mocións igual que a anterior, tamén lamentar que non seña unha moción máis ambiciosa por esa vulnerabilidade de determinadas persoas que residen en residencias e porque non se asuma por parte de quen a suscribe as responsabilidades que poidan derivarse. E máis, esa comisión non debería solamente ser a nivel autonómico, senón que debería ser a nivel Estado. Dito isto, o sentido do voto do Partido Popular vai a ser a abstención. No obstante... Perdón, digo, sigo dando palabra, non sei, Esquerda Unida... No, só mencionar que nós imos a votar a favor. Bloque Nacionalista Galego. Eu simplemente decirlle a voceira do Partido Popular que vostede minte en esa labor tan maravillosa que fixo o señor Feijóo. Simplemente lle dou un dato. Temos aquí unha residencia no Concello de Fene, aí en Perlío, que estuvo totalmente desatendida por parte da Xunta de Galicia. E fomos nós, o Concello de Fene, os que tuveron que salvarlle os primeiros días desa pandemia tan horrible que padecimos. Polo tanto, eso de que asumiron todas as... No. En este caso, en Fene, no. Igual se olvidaron de Fene. Pero lle aseguro que quedaron totalmente abandonados pola Xunta de Galicia. Partido Socialista, sin réplica. Nada, tan só decir que si votou vostede en falta algún punto, que o momento de decilo era na comisión. Creo que se pudo remendar, non ter que chegar aquí. Alguna outra intervención? Mire, me gusta a súa lección, pero non é na comisión, tamén podería ser aquí. As emendas se poden plantexar no propio pleno. No, isto para a próxima vez. Vale. Non queremos ampliar, vale. Xa lle decíamos... Xa lle decíamos... Por favor, Mar, por favor. Mar.
Bueno, dito isto, decirlle que no pleno tamén se poden presentar mocións que complementen e debatir, para que o sepa. Me imagino que non se lle esquecerá. Dito isto, lo dicíamos ao principio da nosa intervención, non nos parece que nun pleno dun concello onde non existe ninguna competencia, é máis, unha moción enlatada, que o que lle estamos dicindo para leela aquí, nos que lle leamos o noso argumentario, pois me parece que temos que debatir, e yo dicíamos o Bloque, que ten moita costumbre cando está na oposición de encher así os plenos con asuntos nos que, fora da nosa opinión personal, que podemos coincidir ou non, políticamente ou non, pois escasa competencia ten o Concello. Pero dito eso, temos que pronunciarnos a través delas e tenemos dereito a eso. Entonces, nese sentido, o que lle estábamos dicindo é eso. Non nos parece mal que se faga isto, nos parece que queda un pouco escueta. A moción é súa. Nós non queremos aportar nada a unha moción presentada polo Partido Socialista, porque, de paso, xa lle contesto o que decía a concelleira voceira do Bloque Nacionalista Galego. Hubo un estado de alarma neste país España, no que é para min e para estes señores, en España, declarado o día 14 de marzo. As competencias das comunidades autónomas eran inexistentes, eran do goberno cos ministerios onde concentrou as áreas. Sei que agora mesmo en campaña electoral están salindo algúns ministros, pero bueno, váyanse leendo o que supón un estado de alarma e as intervencións propias do noso presidente, nos guste non, o señor Sánchez, e o noso presidente, e o dixo clarísimamente, as competencias as asumo o goberno do Estado español. Dito isto, nós entendemos que a actuación que se fixo aquí, non sendo competencia, como tampouco do goberno municipal, si é certo que fixeron eso porque non era competencia delos, nese momento era do señor xa antes do goberno de España, non sendo eso dunha sociedade privada, pois nos parece loable e nos parece digno de facer. En ese sentido, o aplaudimos e lle decimos moi ben, goberno, por haber intervido ali, vale? E non esperar a que viñera o goberno de España coas mascarillas e co tema do material. Pero dito isto, os dous puntos que trae a moción que quere aprobar aquí o Partido Socialista, nos vamos a abster. É que non estamos en contra, pero tampouco a favor. En ese sentido, o Partido Popular se abstén nesta moción enlatada de vote. Lle parece ben? Ben, se non hai máis intervencións, pasamos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Apróbase por maioría absoluta. Pasamos ao punto número 7, previa ratificación da súa urxencia, aprobación se procede da moción do Grupo Municipal Socialista con motivo do día 28 de xuño, Día Nacional do Orgullo LGTBI. Se presentou despois de que foran aprobadas nas comisións, pero, bueno, xa dá o tempo para poder traelo hoxe aquí, polo tanto, habría que ratificar a súa urxencia, se queren o Partido Socialista xustificar esta inclusión. Ao revés. Vale, que o motivo de presentala foi a raíz da celebración do día 28, no PSG-PSOE decideuse facer unha moción toda conxunta. Perdona, solamente para a urxencia primeiro, despois presentar. Por eso mesmo. Bueno, traese aquí por este tema, por apoiar e por non... Sí, conmemorar o que sería o día 28 xa pasado. Correcto. Se os parece, pasamos á votación da urxencia. Votos a favor da urxencia. Apróbase por unanimidade. Entón, agora, voceira do PSOE, si presenta a moción.
evitar a precariedade laboral, e instar a Xunta de Galicia a creación de protocolos específicos nos servizos de xinecoloxía e obstetricidade para a atención das mulleres lesbianas, bisexuais, transexuais, así como a implantación de campañas de prevención de materia de saúde sexual para as mulleres que manteñen relacións sexuais con outras mulleres. Damos paso ao Partido Popular. Bueno, nós vamos a facer unhas preguntas. Esperemos que non nos contesten que sería na comisión, porque esta non foi a comisión. Mira, queríamos preguntar unha cousa, e isto non é con acritud. Vostede no segundo punto dos acordos di que solicitan o registro civil que se suprima o requisito discriminatorio cara as parellas de mulleres que deben de estar inscritas, o sea, que deben de estar casadas para escribir os nados. Nos parece moi correcto, pero queremos preguntar, as parellas de home poden inscribir a un fillo os dous? Non o sabemos, o estamos preguntando. Despois, tamén no terceiro acordo se fala de que o Goberno realice unha normativa específica contra delitos de odio. Nos gustaría que nos aclarase un poquinho cal é a pretensión desta moción, deste coacordo, porque tampouco chegamos a entender. Queremos decir, o Código Penal recolle todos o tipo de delitos que existen e se poden sancionar e poden ser perseguibles neste país, con independencia de que exista normativa específica que regule e que desenrole un aspecto en concreto, pero sí que nos gustaría que nos aclarase. Despois, tamén queríamos preguntar por que se insta o Concello de Fene que esta moción, por exemplo, xa leva algo de contido municipal, co cual nos parece moitísimo máis interesante que as outras dúas. Por que solamente o Concello de Fene, para romper cos estereotipos que acompañan as mulleres bisexuais, lesbianas e transexuais, por que non se lle dá cobertura tamén con este acordo a todos os homes que poidan encontrarse en este tipo de situación? O Xunta de Galicia nos parece perfecto, e o seguinte, nos volvemos a encontrar un pouco co mesmo, servicios de xinecoloxía e obstetricia para a atención das mulleres lesbianas, bisexuais e transexuais, así como a implantación de campañas de prevención en materia de saúde sexual para as mulleres que manteñen relacións sexuais con outras mulleres. Por que non se incluyen tamén aquí o colectivo masculino? Dou resto de palabras. Esquerda Unida, Grupo Mixto. BNG. Mar, por favor, contesta. É que vai ao revés. Non funciona. Hola. Realmente, porque esta moción faise desde o Partido Socialista neste sentido. Se o Partido Popular quere engadir todas esas preguntas, convertémoslo nunha emenda e añadímoslo, non hai ningún problema. Se fixera a moción o Partido Popular, igual dáballe outro impulso. Este é o que se lle dou desde o Partido Socialista, e se vostede quere añadir algo para sumar nesta moción, pois terá tempo de facer a emenda no pleno. Alguna contestación? Sí, a parte de realizar as emendas, que si nos brinda vostede a oportunidade, pois as realizaremos aquí de viva voz, sí que nos gustaría que nos contestase as dúas preguntas que lle fixemos, porque esas realmente non as temos moi claras. Como? Perdón. Sí, que a lín. Ten aí a contestación. Pois añada, pero igual se despistou. Pero... Sí. Cal é o problema? Claro, Este ano o Orgullo Estatal está dirixido á loita por a igualdade das mulleres. Está dentro da moción. As súas preguntas, sí. Entón, se quere sumar outra cousa, damoslle o cambio e añadímolo. Ten vostede a porta aberta para facelo. Pero mismo que lle di a outras compañeiras certas cousas como de sobrada, neste caso vostede quedou mal. A máis. Partido Popular. Sin palabras.
Anonadada. Siguiente punto. Moi ben, pois procedemos á votación. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Ben, pasamos ao punto número 8, mocións urxentes. En este punto traemos unha proposta de unha modificación de créditos e o Concelleiro de Facenda xustificará a urxencia da inclusión en deste punto. Bueno, pois a urxencia desta modificación non é outra que o Concello conta con un camión de recolledo do lixo que está totalmente averiado, leva anos con problemas de averías e consideramos que o oportuno é facer unha modificación de crédito, proceder á merca dun camión e poder desfacernos deste lastre e non estar gastando cartos en reparacións que son infrutuosas, é dicir, que se repara hoxe e o pouco volve a estar averiado, só hai que ver o listaxe de facturas que ten encima. Entón, bueno, a urxencia é esa, que estamos con un servicio moi precario e que hai que resolver rapidísimamente, unha competencia municipal básica e temos que cumplir. Ben, procedemos á votación da urxencia. Votos a favor da inclusión? Fago unha pregunta pola urxencia. Bueno, en canto a urxencia, o Partido Popular, evidentemente, vai a votar a favor. Xa o acabamos de demostrar, pero non sin antes decir a ausencia deste expediente. Nos gustaría que nos explicara un poquinho máis o señor concelleiro. Existe un decreto da alcaldía do 473/2020 e máis na Comisión de Facenda, non sabemos por qué, a concelleira Mar Piñeiro nos daba conta dunha subvención que solicitara en relación para comprar este camión basurero. Nos non estamos en contra deso, pero dito eso, queremos saber onde está a urxencia, porque este decreto xa está nas resolucións da alcaldía de principios do mes de xuño e xa pon que necesitaba ter consignación presupostaria, que nos comprometíamos a ter consignación presupostaria, co cual o Concello xa sabía que iba a chegar un momento que tiñamos que facer esa consignación. Queremos saber porque se trae a presa así correndo. Usted o remite onte pola tarde, non quero recordar mal, pero creo que era pola tarde, a 6:30, 7, o sea, ni siquiera se nos avisa na Comisión de Facenda, non se nos avisa. É ben certo que ningún membro do Partido Popular veu a Xunta de Voceiros, pero o señor alcalde me informou da moción de LGTBI, o cal lle agradecín, e sobre este asunto, pois nos gustaría tamén que se nos dixera, non? Porque a moción de LGTBI, teño WhatsApp, se me avisou de que iba bien. Dito isto, queríamos saber porque non existiu previsión. E máis, o concelleiro Franco, do Partido Popular, facía esa pregunta. Con que se vai asumir isto? Existe consignación orzamentaria. Non se nos contestou. Entón, só nos gustaría que se nos deran algunha explicación máis sobre a ausencia, aínda que vai sair para diante cos votos do Partido Popular ou sen eles. Concelleiro, por favor. Sí, mira, é que isto é urxente porque non é o camión da subvención. Non é o camión de subvención. Entón, igual que os eólicos dos que falaba vostede non é o plan de eólico marino, vale? Era outra cousa, pero vostede mestura todo. Entón, o camión, todos son camións, é certo, pero isto é un camión, un vehículo que se pretende comprar inmediatamente e non é o da subvención, vale? Entón, é aprobar unha dotación económica para comprar un vehículo concreto. Agora o que facemos é aprobar a dotación económica, lóxicamente. Perdón, entonces. Precisamente, a urxencia ven por un criterio de oportunidade, porque temos o noso, o pode explicar a concelleira de servicios, temos o noso camión absolutamente roto e así non aguanta o Concello sin estar gastando cuartos ou reparar algo irreparable ou alugar algo que ninguén nos aluga ou estar como estamos de prestado. Pasamos entón á votación da urxencia. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións?
Dou a palabra ao concelleiro para que explique. O expediente, a pesar de que é moi sinxelo, até o día de onte non o tiñamos listo porque a urxencia foi urxente. Isto, cando unha cousa é urxente, realmente non é que se traiga fora do orden do día porque veña tarde. É un criterio de oportunidade. Hai a oportunidade de conseguir un vehículo por un precio razonable e rápido, polo tanto, se aproveita o fondo de contingencia que precisamente entendemos nós que é para este tipo de cuestións, podemos ter un vehículo en moi pouco tempo por un importe razonablemente baixo, con as garantías suficientes, entendemos, e que nos resolve un problemón que temos neste momento. Ten absolutamente todos os informes favorables e, obviamente, é unha cuestión política decidir comprar un camión ou seguir como estábamos. Partido Popular. Mire, pois ora dito isto, que é máis sorpresa todavía, que se podía haber explicado perfectamente onte nese correo, nese WhatsApp que usted enviaba, vamos a preguntar canto vai a valer este camión, vamos a volver a intervir despois, cando xurde esta oportunidade, me imagino que xurdiría antonte, non? Se é un camión novo usado, e nos vamos a preguntar con relación co importe a rapidez. Podemos entendela, pero son 48.400 euros. Non o digo por eso. Haberá un procedimento de licitación, non? O que se trae aquí... Perdón, vamos a ver. Non sei se quere contestar o concelleiro de Facenda ou xa a concelleira de Servicios explica o mellor do camión. Eu o único que fago é a proposta para modificar o crédito. O concreto do vehículo pode explicar ela se é oportuno, porque aquí o que estamos aprobando son os cuartos. Claro, eu entendo que é un procedimento apurado, pero precisamente daí é urxente. Se a concelleira estima oportuno? O que se trae é a modificación de crédito para poder ter esos cartos, para poder facer un expediente para poder comprar un camión, para licitar. O que pasa que a urxencia e a premura é porque o camión rompe semana sí, semana non, e levamos 2 semanas de prestado co camión de Mugardos. Entón, ao final, é insostible. Entón, tráese a modificación para continuar co expediente conforme di a lei. Non hai máis. Unha intervención por parte de Esquerda Unida, Grupo Mixto? Non. BNG? Nada. Partido Popular? Sobrados non somos, porque igual se nos di de sobrados, pero isto entendemos os 6, Os 6 que estamos aquí, non unha actitud sobrada, entendemos o expediente que se trae aquí a presarse corrento, que é dotar presupuestariamente unha partida para comprar algo. Os 6 sobrados o chegamos a entender, non nos costou un ano. Dito isto, creemos que por facer unha serie de preguntas non pasaría nada, vemos que non nos van a contestar. As preguntas son moi claras. Que importe se prevé, evidentemente, despois da licitación que vostedes farán, saldrá un precio que non va a subir ese importe. Entendemos, quero lle preguntar, simplemente, como lle dixo o concelleiro de Facenda, ou simplemente traigo a modificación de crédito aquí, que era o mesmo que lle explicaba unha concelleira de Facenda cando vostedes preguntaban polos desbroces, pois entendemos tamén o concelleiro de Facenda. Canto é o total? 48.400 euros. É correcto isto? Isto que se prevé o que será o precio de licitación? É moi fácil contestar sí, no, non lo sé, lo miraré. Entón, entendemos que isto será un vehículo de segunda man. A persona, o goberno é o que nos di que surdiu unha oportunidade. É o goberno, non o di a oposición. Di o goberno, xurdiu unha oportunidade, por eso xustifica a urxencia de traer este expediente aquí. Claro que entendemos o que é expediente. Se xurdiu unha oportunidade que xa teñen algo en claro. Son unhas preguntas moi claras. Que vehículo é? Se de segunda man, se o importe que se prevé será desto, co independente do procedimento de licitación, entendemos se de novo usado, se se pode responder a isto. Concelleira de Servicios. Mire, estáse traballando no prego, os técnicos están traballando no prego, sí, esperemos que coste menos dos 48.400. Mire, como non nos vai a contestar, xa o vemos, se é novo, usado, non nos lo vai a contestar.
como usted non o vai a contestar, nos entendemos que invertir, entendemos, porque eso non significa que esa oportunidade seña a que vai a salir axudicada. Non significa eso. Esa oportunidade maravillosa, se se fai segundo o cumplimento da normativa, non significa que vai a ser eso. Eu podo querer un Toyota e igual o axudicatario é un Nissan, perdón. Perdón, alcalde. Ai, Dios mío. Sí, hombre. Mire, nós queremos que quede constancia que entendemos que este é un expediente puro e duro económico, os seis que estamos aquí hasta chegamos a entender eso, pero, bueno, dito isto, esas manifestacións, e que é un pliego que, o sea, un punto que se trae como extraordinario dun día para outro, sin facer mención ninguna, creemos que era necesario que se nos aclarasen unha serie de cousas, precisamente pola xustificación que se facía aquí da ausencia. Vemos que non se nos aclara. Bueno, deixar claro que se por 48.000 euros se vai a comprar un vehículo, se vai a invertir nun vehículo de segunda man, usado, etcétera, etcétera, que descoñecemos a garantía que poda resultar desa adxudicación, pois a postura do Partido Popular quizás sería esperar e comprar un vehículo novo. Dito isto, o Partido Popular vai se abster neste punto. O sentido do noso voto iba a ser o voto favorable, porque entendíamos que era confinanciar esa solicitud de subvención para a adquisición dun novo vehículo, ainda que temos as nosas puntualizacións, que tamén as faremos constar en rogos e preguntas, pero, bueno, sendo deste xeito, traído o expediente como se trae, dun día para outro, con tan pouco explicacións e transparencia ao Partido Popular, pois se vai a abster neste punto. Ben, procedemos á votación deste punto. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Apróbase por maioría absoluta. Pasamos ao punto número 9. Progos e preguntas. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Vamos a comenzar facendo un pequeno recordatorio. Hoxe se traía aquí a aprobación a ata do 7 de maio de 2020. Tenemos que recordar que despois deses meses que estivemos confinados na casa e por distintas situacións foi o primeiro pleno que se celebrou e foi un pleno telemático. Todas as preguntas que se fixeron aquel día, algún concelleiro sí que se molestou en contestalas, pero a maioría delas están sin contestar. Entonces, vamos a facer unha primeira pregunta que xa fixemos en outras comisións. Vimos como no tema no período de confinamento tirouse dunha lista de peones e de tratoristas, unha lista que estaba totalmente caducada. O vimos nunha resolución de alcaldía. Naquel pleno preguntábamos sobre o informe de intervención, que hasta onde temos coñecemento é absolutamente preceptivo, cal quere dicir obrigatorio, para poder contratar unha serie de persoas. O hemos solicitado en diversas ocasións, o volvemos a solicitar aquí fehacientemente, queremos ver ese informe de intervención conforme a contratación de unhas persoas que formaban parte dunhas listas que estaban totalmente caducadas. Dito isto, tamén queremos preguntar que unha das xustificacións que se facía nesa resolución da alcaldía, pois non existía nin informe xurídico, nin informe de intervención, ni tampouco nas nóminas, que era por exeto do COVID. O estado de alarma xa rematou, queremos saber se se vai a continuar con esas persoas contratadas, vemos que sí, se non supoñería unha vulneración de dereitos o feito de que estiveran aínda contratadas en perxuízo, o mellor, de outras persoas. Tamén queríamos preguntar en relación co reparto de máscaras que se fixo por parte do Concello. Naquel momento, lle recordábamos que non chegara a moitos sitios, pero ao final sí que se repartiron. Queríamos preguntar por que decía a concelleira voceira do Bloque Nacionalista Galego que se iban a repartir os nenos e as persoas maiores e tamén aquelas persoas de risco. Se lle preguntaban de onde sacaron que persoas eran de risco. Queremos que nos conteste. Tamén queremos que nos conteste por que
determinadas máscaras chegaron vía correo ordinario e outras foron repartidas por Protección Civil, incluso no mesmo edificio. Algúns veciños chegáronlle con moita antelación vía correos ordinarios e outros veciños bastante máis maiores a recibiron por Protección Civil de Fene. Cal era o criterio? Tamén queremos preguntar polo plan especial de recollida de voluminosos que se anunciou en Radio Fene, en que iba a consistir, cal é o adxudicatario, cal é a súa duración, que procedimento se realizou para a súa contratación e o seu importe. Queríamos tamén solicitar que se nos expida copia do contrato que xa se solicitou por escrito no mes de maio da empresa que recolle os voluminosos. Pero hoxe nos gustaría que se nos contestara cal é a empresa, qual é o nome que recolle os voluminosos no noso concello. Tamén lle preguntábamos ao señor alcalde cal era a súa opinión sobre que, e hoxe podemos tamén mantelo igualmente, sobre a Concellera de Servicios non rozase nos termo municipal nas vías que son propiedade do noso Concello, pero sí nos que pertenece á Xunta. En concreto, somos todos coñecedores desas fotografías na Rúa da Palma, a altura do camiño que se mete para a Iglesia Bella, gloriándose dunha carretera que é competencia da Xunta. Tamén preguntábamos por unha fuchanca que existía en Maniños, no camiño que une a estrada da Xunta coa Igrexa Bella, debaixo da vía de tren. Queríamos e solicitamos o informe técnico do arranxo do mesmo, así como o importe que supuxo e o procedimento de contratación. Tamén, unha fochanca que existía en Maniños, no camiño que une a estrada da Xunta, a carretera da Palma, coa Igrexa Bella. Debaixo da vía do tren había unha fochanca bastante considerable. No medio da pandemia, en plena pandemia, ese fochanca amañouse. Nos queremos, solicitamos o 5 de maio o informe técnico do arranxo desa fochanca, se existe, se non existe, evidentemente, non se vai inventar, como, que importe, por que importe se arranxou e que procedimento de contratación tuvo. Unido con isto, tamén solicitamos a Concellera de Servicios e de Obras que nos diga o importe, o informe técnico, do arranxo da estrada que une Limodre co polígono de Vilar do Colo. Solicitamos ese informe técnico dos técnicos municipais ou técnico privado, o importe dese arranxo e que procedimento de contratación se empregou para adxudicar esas obras. Tamén, en relación coas máscaras, lle preguntábamos ao señor alcalde por que non se permitiu a colaboración de determinadas persoas da parroquia de San Valentín co noso Concello. Nos parece moi preocupante, tendo en conta que onte a concelleira do Bloque Nacionalista Galego, concelleira de Personal e voceira do BNG, decía que os primeiros tempos non había máscaras porque somos todos conocedores deso, realmente non é unha responsabilidade vosa, pero sí que é certo que houve un determinado colectivo que gratuitamente se ofreceron para aportar unha serie de máscaras que, sinceramente, temos que reconocer que eran moi boas e que nos permitiron aos que tivemos que salir a traballar pois contar con elas. Entón, queremos saber por que non se permitiu a colaboración deses veciños e si, en cambio, de outros. Queríamos preguntar tamén por que a señora concelleira de Servicios adoptou en canto a Limodre a mañá ese camiño que nos parece que sí, que teña que ser obxecto dunha reparación urxente con un rebacheo. Pero por que elixiu esa vía? Por exemplo, non está rebacheando máis vías no Concello, lle podemos decir a do polígono, a de debaixo do camiño que vai á Igrexa Bella de Maniños. Por que non se amañou, por exemplo, a zona dos Carballás, que está totalmente a zona do campo de fútbol?
dos Pinares. Tamén nos gustaría recordar o tema da transparencia da que nos falaba a señora concelleira Mar Piñeiro. Curiosamente, as facturas con reparos suspensivos que nos veñen nas resolucións da alcaldía, a gran maioría son de vostede e non ten ni siquiera nin folla de autorización de gasto, algo que nos parece super sencillo. Volvemos a solicitar xa por cuarta vez que se nos remita dunha vez por todas as facturas do outlet. Queremos as facturas. Sabemos que no pleno de maio se trouxo unha modificación de crédito para asumir a compra de unhas jaimas. No pleno anterior se nos deu unha explicación que non foi solicitada, pero que queremos as facturas, que ao que ascendeu o outlet. Queremos tamén copia do escrito de determinados comerciantes que se viron desprestixados por primeira vez por este Concello a hora de elaborar un outlet. Queremos a copia dese escrito. Tamén queremos saber no anterior pleno nos contestaba a señora concelleira de Promoción Económica que as carpas pasaban a formar parte do patrimonio municipal. Hombre, solo jorobaría que non formaran parte do patrimonio municipal. Queremos saber cal vai a ser a normativa. Nos gustaría saber cal vai a ser a normativa para solicitar esas carpas. Con isto que queremos decir, unha sociedade nos pregunta por esas carpas, como as pode solicitar? Un comerciante que paga os impostos neste Concello, como as pode solicitar? As pode solicitar privadamente alguén para celebrar unha festa, unha sociedade, etcétera, etcétera. Queremos saber que normativas e quen as pode solicitar. Queremos tamén preguntar se é certo que por parte do Concello de Fene, en concreto a Policía Local, se mandou pechar unha terraza dunha sociedade. Queremos saber por que se denegou, en base a que vimos no rexistro do 25 de xuño que se rechaza por parte da Consellería de Presidencia un proxecto de Fene 2030. Queremos que se nos informe. Tamén, o 19 de xuño, vimos que entraba unha resolución dun recurso de apelación de Viacua, o 7015/2020. Queríamos que se nos informara. O 23 de xuño tamén vimos o requerimento por parte de Augas de Galicia para solicitar un informe en relación con un vertido. Queríamos saber se é un antigo ou se é un novo. Tamén queríamos saber de que é un escrito remitido pola Policía Local, o Valedor do Pobo, o 12 de xuño do ano 2020. Queríamos tamén preguntar como está o tema das licencias das terrazas, porque vemos que se están denegando algunhas, se está a traballar por o tema desde a área de urbanismo. O 23 de xuño require un informe Aguas de Galicia sobre un vertido. Queríamos saber se era un vertido que xa existía, que se están a traballar nel, ou se é dun informe novo. O seguinte, parece que preguntei o 19 de xuño, unha resolución dun recurso de Viacua, resolución xudicial, o recurso de apelación 7015/2020. Tamén, no rexistro de salida, víamos un escrito enviado pola Policía Local, o Valedor do Pobo. O rexistro de salida é de data 12 de xuño do 2020, queríamos saber en que consistía. Dende urbanismo, preguntábamos se se está a facer algo coa ordenanza de terraza, porque estamos vendo que algunhas se están a denegar, se está a traballar en unha modificación e adaptación aos novos tempos, non desde o punto de vista fiscal, senón desde o punto de vista urbanístico. Preguntar se se está a facer algo deso. Porque se está abrindo un pouco a man a hora de conceder esas
esas licencias. Vemos que nos temas de personal, ao final, con todas estas bases que faremos unha recopilación, contratacións, etcétera, etcétera, se lle dá traslado á Xunta de Personal e ao Comité de Empresa. Nos parece ben o seguinte, nos parece fantástico, pero aquí hai 6 concelleiros que representan os veciños de Fene. Eu creo que tamén darlle traslado aos concelleiros da oposición non estaría nada de máis, porque os veciños terán que saber que procedimentos de contratación se están a proceder, etcétera, etcétera, e non enterarnos cando se nos dan as resolucións da alcaldía ou mirando a páxina web, non? Ou incluso algún membro deses xunta de personal darnos traslado desas resolucións da que non temos nin idea. Outro día se levaba a mesa de contratación a modificación da relación de postos de traballo. Nos leíamos o informe e preguntaba o compañeiro Andrés Serantes si se iba a traer ao pleno. O pleno non ven ese asunto de modificación da relación de postos de traballo. Por parte da concelleira de personal, se decía que sí, que se iba a traer ao pleno. Os asuntos se traían ao pleno e despois se publicaban. E o que leo na resolución é que se existen alegacións. Queríamos que se nos expliquen ese cambio, se existe ese cambio de proxectos. Tamén preguntar, no rexistro de onte, o Consello de Contas remetía un anteproxecto do informe de fiscalización de recoñecementos extrajudiciais de crédito do ano 2018. Queremos que se nos remita copia. Tamén solicitamos novamente, xa o fixemos por escrito, o falamos no primeiro pleno que se fixo aquí presencial, nese extraordinario, do acceso a face, as facturas, non queremos saturar o servicio de intervención como se facía antes, solicitando copia de factura. Nin o fixemos, nin o estamos a facer. Nin siquiera se nos deixou ver as facturas que viñeron aos plenos a reconocimientos extrajudiciales. Pero, bueno, levamos desde febreiro, hai que avanzar un pouco, neste sentido solicitamos. Tamén víamos nas resolucións da alcaldía que se ampliaba o plazo para a presentación dos participantes nos premios Curuxa. Bueno, decirles por aquí un pouco de neglixencia que teñen vostedes, porque o día 24 de marzo do ano 2020 publican vostedes as bases, establecen unha data para a entrega dos traballos e ora aducen a que había un estado de alarma e que teñen que ampliálo o plazo e outra vez publicación no BOP. Non sei se me entenden a pregunta. Se vostedes sacan unhas bases o 24 de marzo, o estado de alarma xa estaba en vigor. Quero dicir, dilixencia no que sacan. E ora din que o amplían porque estábamos nun estado de alarma, non? Simplemente unha pequena puntualización. Tamén queríamos que nos explicase, que isto se me quedou antes o señor alcalde, unha transferencia de crédito que se fai entre distintas aplicacións que afectan a gastos de personal, en concreto o decreto 460/2020. Tamén queríamos facer unha pregunta en relación con estas contratacións de listas que se estuveron a facer tamén os desbroces por parte de empresas privadas. En concreto, vemos que unha empresa que se chama Uso 29 Construcións. Nos gustaría saber se a mesma que di a señora concelleira de Servicios que ten axudicado un contrato, o dixo en Radio Fene, un contrato que dende aquí lle solicitamos copia, que era un contrato menor, según vostede transmitía, e queremos saber cal é a empresa que se dedica ao desbroce do Concello. Queremos saber o contrato, se existe contrato. Queremos saber por que se utilizan medios do Concello, por que o camión do noso Concello, o que conducido por personal do noso Concello, en concreto por un chofer, polo chofer palista, ten que estar recollendo os desbroces que está facendo unha empresa privada. Queremos saber se deso tamén teñen coñecemento na área de intervención, a hora de fiscalizar as facturas. Queremos saber por qué. Queremos saber, e máis, por que, cando se desbrozou a parroquia de San Valentín, o vehículo municipal non estaba conducido por ningún personal municipal.
Estaba producido pola empresa privada. Queremos saber, en relación coas talas, sei que lle preguntaba na Comisión de Facenda, pero usted se quedou un pouco escueta nas explicacións. Entonces, como vostede se quedou un pouco escueta nas explicacións, ya vamos a facer o señor alcalde. Señor alcalde, en relación coas talas indiscriminadas que se levaron a cabo en San Valentín e no río Cádabo, nós xa preguntamos na comisión e o reiteramos aquí. Queremos saber o procedemento por o cual se contratou esa corta de madeira. Se nos dixo que non existía procedimento de contratación. Entonces, dito isto, solicitamos ao alcalde, que forma parte do Bloque Nacionalista Galego, un informe do xardineiro municipal. Temos un compañeiro nos que lle puxeron o apodo da motosserra do PP. Ese apodo foi feito polo Bloque Nacionalista Galego. Non sei se llaman así a súa compañera de Xunta de Goberno. Tampouco nos importa. Queremos ese informe sobre o estado dos árboles. Por que se cortaron? Que pensa o personal municipal ao respecto desa tala indiscriminada? Queremos saber canto costaron esas talas, señor alcalde. Queremos saber onde está a madeira. Queremos saber se se descontou o precio do precio a madeira, no caso de que se leve. Eso nos gustaría que nos lo contestase hoxe. E tamén nos gustaría preguntarlle ao señor alcalde se vostede está de acordo con esta tala indiscriminada. Se vostede está de acordo con esta tala indiscriminada, xa non lle decimos nada. Se non está de acordo, se vostede vai a plantexar algún tipo de control nas áreas de goberno que usted encabeza. Despois, queríamos preguntar en relación con unha enquisa que se lle fixo chegar aos distintos comerciantes do noso concello, bueno, autónomos comerciantes, que entendemos, e así nos lo fan chegar, que a gran maioría que se lle enviou contestou a esa enquisa precisamente porque a raíz dun correo enviado á concelleira entendían que se non contestaban pois quedarían fora desa axuda en caso de seguir adiante. A nós o que nos transmiten é o que queremos e solicitamos o señor concelleiro de Facenda no seu momento. Primeiro, decirlle o que lle pedíamos outro día no pleno extraordinario. Existen unhas horas extras dos traballadores. A obligación era do Goberno do Partido Popular. Si ben é certo, de finais de ano, de novembro e de dicembro, había que traer unha modificación de crédito. Vale? Non se trouxo. Ustedes presentaron a moción en xaneiro. Vale? Nos apoyamos. Home, a moción a presentaron en xaneiro que se bateu o 5 de febreiro. Non me faga que non coa cabeza, jubá. Eso por un lado. Non, todo sí. O que lle quero decir, traiga esa modificación de crédito. A xente fixo uns traballos extraordinarios que nós os vamos a apoiar. Non lle vou a pedir coa mesma celeridade co deste camión da basura, pero non con lentitude. Isto é unha petición, un rogo que se lle fai desde aquí. E outro rogo que se lle fai, que está recollido tamén na ata que se traía hoxe a aprobar do 7 de maio de 2020, é porque o Goberno Municipal de Fene, que daquela entendemos que estaba todo moi verde, somos o único concello de toda a comarca que non ten axudas para os autónomos polo COVID. Eso que se propoñía o outro día é unha auténtica que está ben, que unha cousa non exclúa a outra. Pero, Dios mío, a xente quere cartos, quere liquidez, quere cash, unhas axudas. Ferrol as ten, Narón as ten. Non nos vayamos a comparar con Ferrol e Narón. Comparémonos, pero tampouco nos podemos comparar con Pontedeume, con Mugardos, con todos os beneficios para eles. Quero decir que os votos do Partido Popular os ten aquí. Na sesión do 7 de maio de 2020, onde se daba conta da execución do exercicio ano 2018, queda demostrado que hai un remanente en tesorería. Enténdese, que se collan esos cartos, que se fagan unhas axudas para os perxudicados polo tema do COVID-19. As alturas nas que estamos son tantos os concellos que a solicitaron que posiblemente as nosas sean as mellores.
Posiblemente as nosas eran as mellores, porque hai que coller dun sitio e hai que coller de outro. Nos lle solicitamos en maio. Entendíamos que polo tema da pandemia, que era máis complicado, que tal. Ora estamos entrando no mes de xullo. Lle solicitamos desde aquí que, por favor, saquen esas axudas para os pequenos e os medianos empresarios deste concello. Vale? Vale, tamén queríamos preguntar, bueno, dito isto, nós non estamos en contra dese portal, así de claro, pero consideramos que o primeiro é que hai que contar con esta xente e que posiblemente teña moito éxito ou non, pero consideramos que o que solicita a maioría dos pequenos e medianos empresarios pois é eso. Dito isto, tamén queríamos preguntar polo tema da subvención de praias, que vimos que se concedera, queríamos saber cando van a comenzar. Despois tamén queríamos preguntar por cando ten pensado, se existe un programa de desbroces específico, porque, mire, nos, señor alcalde, nos vemos poucas facturas de momento dunha empresa que se está declarando, varias empresas están desbrozando. Aquí hai personal funcionario interino, aparte dos que tiñamos, que xa non eran moitos, por eso o tema de ter unha empresa que leva desde tempos inmemoriables. E vemos que temos empresa, temos máis traballadores funcionarios interinos, o cual nos parece moi ben que se xenere empleo, pero as arcas municipais, procedementos, empresas desbrozando, limpando, sin algún tipo de contrato, porque na execución do presuposto víamos que se estaba a traballar, según o informe de intervención, na licitación de determinados contratos. Eso se levaba, o informe era o 30 de abril, estamos a día 2 de xullo, salvo os de obras, non vimos ningún máis, que os de obras tamén se facían cando estábamos nos gobernando, o sea, que pasaron uns cantos meses. Queremos decir que teñen vostedes personal, siguen contratando empresas privadas. Queremos preguntar se existe algún tipo de plan de desbroce. Creo que xa preguntei, pero me gustaría recalcar esa pregunta. Cal é a empresa, nombre concreto, porque non vimos ninguna factura, ou igual se nos pasou, de resolución de alcaldía da recollida de voluminosos. Queremos a empresa que está a facturar. Tamén queríamos preguntar por unha cousa que se nos quedaba. O 18 de marzo ou 19 de marzo se celebraba unha boda neste concello e queremos saber por que o señor alcalde autorizou, o día 20 de marzo, no Salón de Plenos. Lle preguntábamos naquel momento si autorizou, si esa boda se chegou a celebrar. Lle preguntamos quen era o que, se algún personal municipal, tipo policía local, abrira o Salón de Plenos. Sabemos que estaba prohibido as reunións e as bodas entre elas, e queríamos preguntarlle ao señor alcalde se esa boda se chegou a celebrar. Algo máis? Sí. Siga. Mire, precisamente, pois, xa que o di, pois, perfectamente, eu creo que xa lle pediron bastante, pero se quere máis. Mire, vostede é consciente ou é inconsciente do que está pasando ca recollida de voluminosos? Temos documentos gráficos aquí da forma que se está prestando ese servicio, do risco que están correndo a vida de algún traballador que está subcontratado en esa empresa que non sabemos quen é a que está recollendo os voluminosos. Teño aquí as fotografías moi recientes. Ven dentro do remolque, dentro do volquete, ven colgado do cierre de atrás, en fin, que me parece de unha irresponsabilidade manifiesta. Máxime se temos en conta que, según nos din, non estou afirmando, esas persoas que van ese camión subcontratado á súa vez, ou o contratado o camión subcontratado despois, e subcontratados os traballadores, os traballadores que van colgados en ese camión. E esa responsabilidade, se iso é así, porque os documentos gráficos están aquí, é súa.
Entón, eu que lle pregunto é se ten conocimiento disso. Algún outra pregunta? Non? Penso que unha parte moi importante destas preguntas xa se contestaron ou ben en comisións ou ben en outras, creo que sí, pero bueno. Paso a palabra primeiro xa aos concelleiros que vayan a contestar a cada unha. Creo que tomaron nota de todas as preguntas. Pois, concelleira de Persoal e Seguridade. Bueno, sobre o das listas, que decía que estaban moi caducadas, ten vostede razón, estaban moi caducadas, tan caducadas que estaban desde o ano, o sea, desde decembro de 2019, vostedes non son moi dados a facer bolsas de emprego, nos é o primeiro que facemos, nos gusta máis que traballe a xente por bolsas de emprego. Entonces, pois sí, nos vimos obligados a tirar desas bolsas despois de facer as consultas oportunas. O tema do COVID o requería, tiñamos pouco persoal e algún dese persoal, pois, por ser persoal de risco, tuvo que marchar para casa. Polo tanto, nos vimos obligados de tirar desas bolsas. Teñen unhas prórrogas de 60 días despois de que se levantara o estado de alarma en previsión de que xa comezábamos coas listas bolsas de emprego. Recorda vostede que na primeira xunta de voceiros, bueno, xusto antes do tema do COVID, pois estábamos con eso, hubo que suspendelas. Entón, en previsión de que se retomarían as bolsas, as novas, pois lles fixemos unha prórroga de 60 días despois do levantamento do estado de alarma, que, cando estén as novas feitas, xa quedan esas paradas e se collería o novo personal das bolsas que se están agora en valoración. Sobre o reparto das máscaras de tema, o sea, de persoal de risco, de persoas de risco, se anunciou poner redes sociais, en servicios sociais, en radio, en prensa, que a xente que fora de risco, que se puxera en contacto co Concello, se pasou un teléfono de servicios sociais e ali chamou algunha xente, bueno, pois falaban coas traballadoras sociais e se lles entregou algunhas destas persoas que as necesitaron. Sí, é certo, se tardou un pouco, pero bueno, foi un volumen importante despois de ver todo, o comentamos outro día de cal era a situación, pero finalmente chegaron a todas as persoas de 3 a 12 anos e maiores de 60. Sí, é certo que se mandaron por correos e por Protección Civil. Protección Civil aproveitou unha vez máis para felicitar a Agrupación de Protección Civil de Fene, que fixo un traballo excelente en todo este tempo, colaborando moitísimo co Concello e poñéndose a disposición dos veciños e veciñas de Fene. Polo tanto, se presentaron voluntarios para repartir algunhas delas, casi todas foron as dos peques, as que repartiron eles. Despois, Correos se presentou tamén, fixeron de forma altruísta ese reparto tamén do resto das máscaras. Polo tanto, bueno, si a veces coincidían repartindo Correos e repartindo Protección Civil, porque se intentaba facer o máis rápido posible. Non se pechou por parte da policía ningunha terraza se foi a pechar. O que sí se fixo foi requerir que enviaran documentación, porque desde a Concellería de Urbanismo sí se dixo que, bueno, que se necesitaba ter un control de terrazas para, bueno, establecer esas medidas que se ian a adoptar según, pois, se tiñan licencias, non tiñan, e para ter un pouco de control en todo o Concello. Pero non pechou ningunha terraza. A día de hoxe, a policía non pechou ningunha terraza. Do tema do informe que di vostede ao Valedor do Pobo, revisarei e lle pasarei unha copia. Que as bases que se están da oferta de emprego público se pasan á Xunta de Persoal e todos os informes se están pasando, sí, as modificacións. Non teño ningún problema en pasarlles a vostedes tamén, cousa que vostedes nunca fixeron.
tanto fixeron que non fixeron ni mesas de negociación en 2 anos. Unha, ao último, tiñan algunha acta feita? Había algunha acta feita? Pero había algunha acta feita das mesas de negociación? Non, as levamos todas nós agora en esta. Non había ningunha. Todas se levaron agora en esta última mesa de negociación. Hubo unha mesa de negociación un día antes da moción de censura con eso. Polo tanto, non se preocupe que estamos de acordo en trasladarlles todos o que vostedes Pero non me ten que trasladar nada. A pregunta é se se vai a traer a modificación da relación de postos de traballo. E xa o teño. Ao pleno para a súa aprobación, sí ou non? Sí, claro, previo paso por comisión. Claro, eu ao concelleiro xa lle contestei, sí, que se vai a levar a pleno, sí, pero pasará primeiro pola comisión. E despois, que vostede se lle dará traslado, igual que o comité de empresa e a xunta de personal, non hai ningún problema. E as horas extras dos traballadores, pois teñen ustedes razón, están ali. Vostede non firmou nada, non deixou nada firmado absolutamente. Sí, o firma mañá, pois sería de agradecer, porque vostede se marchou sin firmar esas horas extras, que tiña vostede enriba da mesa desde mes de novembro. E ora ven vostede votando en cara este goberno que estamos aquí, que non pagamos horas extras. Mire, eu... Estou falando eu, se non lle importa, de verdad que eu non a interrumpo, despois fale vostede. Firme esas horas extras. Firme esas horas extras. Non pida que... Pero, pois, estaban firmadas. Vostede as tiña firmadas desde o mes de novembro? Vostede as tiña firmadas desde o mes de novembro? Non. Pois entonces, cando vostede firme esas horas, nos procede... Perfecto, perfecto. Mire, igual mañá ás 9 da mañá... Bueno, xa aviso eu, non se preocupe. Xa marca os tempos o goberno, non os vai marcar vostede. Aí non, que tuvo vostede desde o mes de novembro para pagalas. Entonces por que as prometeu? E por que as prometeu? Promete horas extras que non pode pagar, señora mía. Ai, madre mía. Sí, sí. Bueno, perfecto, perfecto. Non, cando vostede as informe. Sí, e de maio hai, do mes de maio. Hai unhas do mes de maio. Vostede me dirá, e máis, eu lle saco todas as que ten vostede ali. E despois facemos unha relación e miramos en maio, en todas as que ten vostede ali, que non firmou e que agora resulta que non tiña cartos, pero mandaba a facer horas extras. Es que isto é terrible, Non falo dado temporal precisamente, Eu entendo que en un temporal hai que facer o que... Vale, pois non se preocupe... Bueno, nada, eu lle enseño todo o que temos e despois xa depura vostede. Bueno, eu creo que a min xa nada máis. Vamos a ver, vamos por orden, se lles parece, a mí me da igual. En canto ás terrazas, mire, é que non sallo do meu asombro. A mí non me consta que se denegara ninguna licencia, porque a Xunta de Goberno, que é quen aproba as licencias, a mí non me consta, e son membro dela, podía estar despistado en ese momento que lle denegáramos. A Xunta de Goberno non lle denegou. O que pode haber na tramitación das licencias, como calquer comunicación previa, e vostedes o saben, que pasa que lles gusta enredar. Ustedes denegaron licencias, non denegamos nada. Non falte a verdade. Porque facer unha pregunta afirmando que denegamos licencias é mentir. É vir aquí a mentir. Pregunte polo estado da tramitación e xa lles contestei na comisión. Ao concelleiro Juanjo Franco. Xa lle contestei. Se se están tramitando, pode haber hai unha solicitude, unha comunicación previa de un local e hai unha resposta dicíndolles, mire, entreguen isto, se solicita isto, o plano, o croquis, o permiso dos veciños. O que di a ordenanza que aprobaron vostedes. Se lles traslada exactamente eso. En función deso, hai locais que son moi dilixentes, entregan todo rápido, ou outros que hai que volver a requerir, pero son requerimentos normais que se marche fan para que non caduquen os 15 días do procedimento administrativo normal e corriente deste Concello. Entón, dito eso, se están tramitando as terrazas e a nosa vontade, que aí xa entramos no campo da vontade, é facer compatible a ordenanza existente con as medidas do COVID, que obviamente hai certa tensión
vale? Entre a distancia que se preveía na ordenanza e a distancia social que hoxe en día se marca. E é a única cuestión que hai aí, non hai outra cuestión. Copia de informe de Consello de Contas, non teñe preocupación ninguna, que eu remito encantado. Tiña esta da modificación, e decide facer unha modificación de paso horas extras, cando exista expediente poderemos facer. E en canto ás axudas a comerciantes, autónomos, etc., ben, este goberno, non este concelleiro de Facenda, este goberno deliberou, debateu, se reuniu, falou co sector, a concelleira de Promoción Económica, que é a que leva o peso desa área de promoción económica, que é co que ten que facer o Concello, está tomando medidas correctas nese sentido, e eu que lle digo que quen ten competencia, que tanto se enche de falar de competencias en dar subvencións, neste caso, a Xunta de Galicia ten aprobados 16 millóns de euros para autónomos e pequenas empresas de entre 900 e 1.800 euros. E sabrá a Xunta como as dá e as condicións que as dá, e todo o comercio pode pedir. Nós estamos noutra liña que é a de promocionar, promover, colaborar, potenciar e favorecer que o comercio local teña facilidades para traballar. Desde o punto de vista técnico, desde o noso Concello, establecer unhas bases cando a normativa está variando constantemente é demasiado complexo. E falaremos deso dentro dunhos meses. Concelleira de... Ben, referente ás facturas de Oulet, a verdade é que non entendo ora moito esta insistencia, pois a factura se trouxo a pleno, se aprobou, entón agora pois non comprendo esta petición. Non obstante, están en intervención a súa disposición. Cando queira velas, pode ir a intervención e ali as pode ver. Segunda, determinados, un escrito que hai polo visto por os comerciantes. Eu non teño coñecemento dese escrito. Si é verdade que teño por rexistro, entrou unha persoa que quería poñer unha carpa na calle. A verdade é que tivemos varias reunións cos comerciantes porque dende o principio lles dixen que quería ter unha relación moi directa con eles, entón se fixeron varias reunións. Todos eran coñecedores de que a ninguén se lles iba a prohibir poñer a carpa na calle se así o querían. Entón, me refiro, esta persoa, é certo que a metou por rexistro, pero xa tiña comunicación directa de que podía poñela sin ningún problema. E despois, a quen se lles vai a deixar? Ben, pois o principal obxectivo é utilizarse en eventos municipais. Se colaborará coas entidades que se rexistren no Concello, pero non a particulares, por suposto. A carta pregunta se a contestou Polo. Simplemente creo que comentaba se había unha fecha a tope ou se podía seguir inscribindo a xente. Vai estar aberto sempre para todo o mundo que queira participar. Os comercios, bares que abran de novo e así o desexen, van estar abertos a todos. O objetivo é, desde logo, axudar aos empresarios, nunca fastidialos. Concelleira de Servicios. Con respecto á área de obras e servicios, como o número de preguntas é tan sumamente grande que é a gestión dos últimos meses, o que vou facer é mandarlle copia dos expedientes. Listo, non hai máis. Hai contratos de cada un deles, hai pedidos, hai reserva de crédito e hai facturas pagadas. Con respecto a eso, non teño moito máis que decir, porque tantos datos me pediron con tantas cousas e tantos proxectos e tantas historias que todas teñen o seu expediente administrativo, remitirei-yo e acabo antes, porque realmente, documentalmente, de memoria, non sei o importe cada un deles, pero así xa o comproban vostedes, teñen expedientes, algún deles xa está pagado. Entón, pois,
A transparencia é esa. Eu mándolle a súa voceira os expedientes. Concelleiro de Cultura, algo do Coruxa. Claro, eso foi que non saiu do Concello, que non foi publicado no BOP. Entón, por eso se tivo que facer unha ampliación da data, nada máis. Que non chegou a ser publicado no BOP. Entón, se tivo que facer unha ampliación de data, nada máis. Justo, que non che parezca mal, pero que non te escoitei. Non te escoito. Pois, vamos a ver. Isto foi que non foi publicado no BOP. No BOP ou no BOP? No BOP. Non chegou a ser publicado. E entonces, pois, cando se volveu a remitir, se fixo unha ampliación de data, nada máis. Aí está o tema, como non se pode presentar a xente cando sai publicado e cando se amplía a data. Bueno, pero vostedes están preguntando por que se ampliou. Na primeira que do Concello sí que saiu unha notificación, pois data o día 1. Como non chegou a ser publicado no BOP, na seguinte que se remite, pois se amplía a data, nada máis. Eu teño dúas ou tres cousas para contestarlles. Vai a contestar usted. É que nos falta unha cousa. Nos faltan bastantes, pero unha é FN 2030. Eu creo que iso non é competencia súa. Non é porque seña, eu creo que é un tema de Facenda ou de Cultura. Non, eu non tiña, pero se o teño aquí tamén o contesto eu, porque o vin tamén, non hai problema, senón que o contesten a concelleira, sí. Ben, respecto á subvención, hoxe nos chegou a comunicación de que non la denegaron por unha mala xestión, o sinto, pero por unha mala xestión túa. Polo visto non fixeches as partidas como debían de ser, metiches dentro da factura, había dúas partidas, puxeches máis nunha, polo tanto nos chegou se denegada por unha mala xestión, simplemente. Sigo eu, a ver, non é alusión, sencillamente lle podo explicar eu o que ocorre con isto que recibimos estes días. Sencillamente é inadmitida porque o orzamento máximo que se podía presentar eran 20.000 euros e presentamos 30 e pico. Entón xa nin siquiera a toman en consideración. Presentaron vostedes un orzamento de 30.000 e o máximo era de 20. Punto. Inadmitida. Non hai nada que facerlle. Bueno, hombre, claro. Sí. A ver, lóxicamente, mire, se fago eu a interpretación e a teño que facer, despois de todo o que tiñamos escoitado nós co tema de subvencións por perder unha, cando levamos perdido vostedes un lote delas, pois esta é unha máis. Vostede presentou a correr para máis esa subvención, que a nós nos parece moi ben, a mí personalmente, cantas máis pidamos mellor, aínda que a mitad non nas deneguen, pero que ocorre? Nas bases desa subvención decían que o importe máximo do orzamento era 20.000 euros. O Concello de Fene presenta un orzamento de 30 e pico mil. Polo tanto, xa non é que a deneguen. Está inadmitida a subvención. Non se preocupe e lle facilitamos a copia. Sin ningún problema, vale? O valoraremos. Non hai nada que valorar. Inadmitido, sabe? Creo que sabe, entende vostede o que quere decir, non? De todas formas, no, pero... Inadmitida. Ben, pero queremos velo. De todas formas, le lembro naquela época, a diferencia de vostede... Mire, perdone, non vamos a empezar, estamos en rogos e preguntas, non vamos a empezar en debates, sabe vostede, non? Vale. Pois entón, hai aquí que tiñamos por aquí. Me preguntaba algo relativo a unhas máscaras que por que non se permitiu a colaboración dos veciños de San Valentín. Mire, creo que xa me fixo esta pregunta en algunha ocasión e penso que xa lle contestei. Seguro. Mire, lle dixen outra vez o mismo que lle vou decir desta vez. Aquí, por parte do Concello, se permitiu a colaboración de todos
os veciños e veciñas que trouxeron máscaras, de todos. Me imagino non, estou seguro da que se refire, porque me mandaron un correo electrónico no seu momento, supoño que será esta xente que me comenta de vostede, porque a persoa que me mandou era de San Valentín. Entón, ao mellor non é este caso, pero si este caso se lle contestou por correo electrónico. É dicir, nun principio houve moita xente particulares, incluso algunha asociación que colaborou co Concello, e o que facían era traer as máscaras ao Concello, e desde aquí, non por parte do Concello, sino por, en farmacias, como lle explicamos, se daban de forma gratuita. Por qué? Porque todas esas mascarillas de entrada non reunían os requisitos, nin temos ningún tipo de certificación. Chegou o momento en donde, cando o Concello xa conseguiu mascarillas de outro estilo, ben porque non as mandou a Diputación, algunha que mandou a Xunta, e outras que comprou o propio Concello, se lle di a xente que, en tanto non sean necesarias, que non sigan traendo. Por qué? Porque vamos a acumulalas aquí, e que non... Eso mismo foi o que se lles dixo, e máis, se agradeceu un montón, ou polo menos eu xa agradecín no correo que enviei, que se puxeran a disposición para traer esas mascarillas. En ese momento non era xa necesario, e que se en algún momento volvían a ser necesarias, nos poñeríamos en contacto para que se trouxeran. Aí remata o asunto de mascarillas. Agora mesmo, de feito, vamos a recibir estes días, mañán ou luns, outro pedido que fixera de casi de 2.900 e pico que nos corresponde da Mancomunidade, co cal, de momento, estamos servidos tanto para o que é o persoal do Concello, que ahora mesmo é a quen se está facilitando, o persoal do Concello, e as persoas que van a calquer... Bueno, eso non sei se o debo xa explicar, porque isto xa se explicou, creo que nas mesas de temas de prevención, na comisión especial que houve, as persoas que veñan ao Concello que non traen mascarillas se lles facilita, ou a calquer persoa que vaya a calquer instalación municipal, e iso é o que se está facendo, non? Entón, eso, por un lado. Despois me comentaba algo... transferencia de crédito 460/2020, a mirarei e lle contestarei, porque de memoria comprenderá que non, cando a mire, lle contestarei. Nada, mirarei e lle comentarei. Sí, non a lembro, por eso lle digo. Despois me preguntaba tamén, había algo... de unha boda. Xa lle contestei de outra vez. Non lembro se foi o 18 de marzo ou 19. Esa teño que pedirlle disculpas porque sí que me contestou. Que a mí me sona de que lle contestei. Pero sí que me gustaría preguntar. Me contestou que estaba solamente a concelleira e os noivos, que a teño aquí diante. É un testigo, penso que foi. A ver, se non me lembro mal. Xa somos Se non me lembro mal, pero creo que lle contestei. Bodas non se podían celebrar. Cando, sí, posiblemente para máis. Estaba... Sí, non. Delegadas. Porque o día seguinte non se podía xa. O 20 de marzo foi sábado. O 20 de marzo foi sábado. Pois esa foi a que preguntei eu. Non. Se fixo cando o día anterior a que as outras se suspenderon. Non. Ben. Bueno, esta boda do día 20 se celebrou, non? Non sei se foi o 18, 19 ou 20. Hubo, sí. Sí, posiblemente hubo unha boda, xa lle dixe, sí. Bueno, entonces nos gustaría que se nos contestara, que eso sí que non se nos contestou, o sea, entendemos que había polo menos 5 personas aquí, non? Porque se non están os testigos xa a boda igual a temos que anular. Imagínate que disgusto lle damos. 5 personas, o día 20. Vale. E quen abriu o salón de plenos? Do Concello. O día 20 no Concello xa non se traballaba, polo COVID.
Tiñamos por aquí, sí, que me preguntaba vostede polas talas. Mire, vamos a ver. Unha cousa é unha tala indiscriminada, e outra cousa é que se corten. O que máis se cortaron, creo que sabe vostede perfectamente, foron setos. O que máis se cortaron foron setos. Se dan conta de onde estaban para máis a maior parte deles, non? Entón, lóxicamente, a madeira dos setos, pois, supoño que non iría para ningún sitio. Iría para desbrozador e punto. Pero, bueno, pero lle vou decir unha cousa. Non hai talas indiscriminadas. Creo que se explicou. Sabe que eu estou en contra perfectamente das talas indiscriminadas. Eso saben vostedes, verdad? Pero saben vostedes, ben. Pois eu estou en contra das talas indiscriminadas. Que ocorre? Cando as talas levan un sentido, son a petición dos veciños como en algunha ocasión, e aínda por riba, en estes casos, teñen detrás un proxecto novo para regenerar a zona, como é creo que este caso en donde están falando, porque ao final, se se van a por aí, hai unha zona concreta do Concello en donde se está facendo eso. Entón, unha. O resto, entón, iso é o que se está facendo, lóxicamente. Unha zona é onde me imagino que se están referindo vostedes. Entón, a idea, e saben que eu estou en contra das talas, pero a idea non é que se faga unha tala sin máis. Se vai a regenerar con unha actuación de plantación e xardiñería. Iso que vai ocurrir. Polo tanto, nos parece que de vez en cando tamén algunhas cousas, pois hai que darlles unha volta. E despois, unha cousa que tamén se protestou moitísimo, pero lles podo garantizar que non protestaron os veciños e veciñas de San Valentín, nin de Fene. Non. Mire, lle podo decir que non pola cantidad de felicitacións que viñeron a dar ao Concello. Nos temas dos setos das rotondas, solamente xa debían de estar por seguridade vial desde fai moito tempo. E creo que en eso van a coincidir. E eso non é unha tala cortar os setos que hai nas rotondas. De feito, houve algunha xente que non... Entón, en ese sentido, veremos dentro de un par de meses, espero que estén con nós en decirnos, a actuación valeu a pena. Podrá gustar máis ou podrá gustar menos. Pero se dá conta que non houve ningunha actuación que a cambio deso. Que falamos todos, ya. Esa é a forma de respetar. E por último, mire, vamos a ver, me encantaría que me pasara a vostedes esas fotografías. E tamén vale, perfecto, e xa lle digo, e tamén me encantaría que vira vostede como se recollía eso cando vostede era alcalde. Sí. Estou seguro de que millor non estaba. Esperemos que se está así, hai que milloralo. Eso teño clarísimo. Se non se están, a seguridade é imprescindible, eso xa o sabe. Que eu sepa, antes se cargaba con grúa. No, mire, pois non é certo. Antes non se cargaba con grúa, antes se botaba por un lado e caía polo outro. Sabe perfectamente do que falamos, por favor. Sí. Claro. Sí. Mire. Que o tío este arriba, pero aquí non se ve. É que isto, por falta de seguridade, porque está dentro da... Mire. A veces, non sei. A ver, aquí pouco se ve, pero mire, lle podo garantizar de que se hai algún problema de seguridade nos vamos a encargar enseguida, porque a concelleira se encargará mañán mismo de conseguirlo. Pero mire, lle podo garantizar, e vostede o sabe mellor que eu, todas as incidencias que houbo cando estuveron vostedes con ese servicio. A ver, vale, pero esas fotos ben recoñecerá vostede. Ben recoñecerá vostedes que esa foto non di nada. Non di nada. Quen vaya detrás do coche, que o traballador este subido, eso é un tema de prevención, é un tema... Madre mía. Vale. É igual, perfecto. Despois me quedaban... Pero que está...
Pero vamos a ver, hombre, lle estou dicindo, pero é que isto xa o vamos a enseñar, e o vamos a mirar. Pero aquí o único problema que hai grave é que hai un traballador subido nun camión. Vale. Desto, sabe vostede perfectamente todos os problemas que houbo, caendo todo o material cando estaba a empresa anterior. Non vou a saber. Se esta o fai mal, vai levar a reprimenda que lle corresponda. Pero os anteriores levan meses. Mire, por favor, non sei como non teñen vergonza en decir eso. Non teñen vergonza, pero bueno, non sei, tampouco vou esperar que o Partido Popular poida ter vergonza a estas alturas. E creo que queda nada, o tema de servicios que lle contestarán por escrito. Sí. Non sei se hai algunha outra pregunta. Concelleiro Noceda. Sí, pois temos... O Partido Socialista de Cena ten varias preguntas e algunhas... O Partido Socialista... No, a ver, perdón, aquí o Partido Socialista e hai... Perdone un momentiño, Antón. Aquí o Partido Socialista ten unha voceira e unhos representantes. Se vostede fai preguntas ao marxen do Partido Socialista, as fai o concelleiro Antón Noceda e, por suposto, as que vostede queira. Como representante do Grupo Municipal Socialista, do Partido Socialista, en este Concello, polo menos, en os documentos oficiais, hai unha voceira que a que... Mire, señor alcalde, a representación que terá será do Grupo Socialista, non a do Partido Socialista, que ostenta a agrupación local do Partido Socialista en Fene e non ningún outro ente. Perdón, vostede está aquí como representante do Grupo Municipal Socialista. Non está como representante... Se vostede quere irse para un grupo mixto, se vai vostede, pero de momento... Vostede está como un representante do Grupo Municipal Socialista. Bueno, alcalde, estará de acordo comigo, non? O que vostede queira, o que quero facer as preguntas. Ben, entón, Antón Noceda, un concelleiro, como os 17 que están aquí, ou que estamos aquí, pode facer as preguntas que queira. Ben. Bueno, pois empezamos coas preguntas, que procurarei, algunhas delas, polo menos, que sean o suficientemente concretas e breves, para que non haya problemas en contestalas aquí. Empezaremos con unha que non é ni concreta ni breve, pero vende hai 4 meses. No primeiro pleno que tuvemos tras a pandemia, realicei unha pregunta que era que medidas estaban tomando a raíz da alerta sanitaria do COVID-19 e que medidas tiña previsto tomar o Concello de Fene. Hasta día de hoxe, a única resposta que teño é a través da página, lendo a página web e lendo os periódicos. Non me parece que sea a forma normal en que un concelleiro reciba información cando a ten solicitado nun pleno. Logo, quería preguntar respecto a unha solicitude que se realizou no Concello e que estimo que é pertinente e necesaria xa desde hai tempo, que é a solicitude dun veciño respecto a que desde o Parque Público de Baixo da Autopista, na súa salida cara ao Camiño do Valado, se emprenda unha senda peatonil que conecte o paseo do parque co Camiño do Valado, dado que o acceso actual é bastante deficiente. Logo, quería tamén preguntar cal é a empresa de sardinería que está contratada polo Concello de Fene para realizar as labores de mantemento en diversos parques. Quería tamén preguntar se hai algunha empresa que este traballando para o Concello de Fene que este utilizando medios e ou instalacións municipais. Quería tamén preguntar quen foi a empresa de carpintería que realizou os traballos de reparación do ponte no parque de Baixo da Autopista e máis na barandilla da caseta de turismo. Quería tamén preguntar quen é a empresa, o nome da empresa que está realizando os traballos de limpeza de praias. Quería tamén preguntar respecto á retirada de niños de velutinas, se alguén sabe se xa se retirou o niño de velutinas que estaba denunciado por unha veciña que o tiña debaixo da leiro da súa casa, na zona de Mundín, na zona cercana ao lavadeiro. Quería saber se xa se retirara e quería tamén saber cales son os criterios que se están utilizando. Entendendo, digo por qué, porque esta veciña se lle contestou que os criterios eran de riguroso orden de solicitude e, home, eu entendo que non é o mismo que un niño de velutinas se solicite este no medio do monte
nun piñeiro que este ao lado dunha casa ou que este ao lado de un colexio. Seguinte. Quería saber cal é a empresa que se adica nestes momentos á recollida do papel. Seguinte. Quería tamén saber se é correcto que durante a pandemia no Departamento de Servicios e Obras o persoal hubo semanas que se retiraron os guantes para poder acceder diariamente a ese material de protección. Quería tamén preguntar cal é o tempo medio de entrega dunha certificación urbanística. Cal é o tempo medio ahora mismo no Concello de Fene. E logo, finalmente, quería preguntar e facer algún rogo en canto ás talas que se están realizando. Que si é verdade que, tal como contestou o Partido Popular o alcalde, hai en ocasións que son arbustos, noutros son camelias. É verdade que podríamos discutir técnicamente se vamos a considerar as camelias un arbusto ou un árbol. En todo caso, o que sí é certo é que a presencia de vegetación nos ámbitos urbanos está demostrado que ten numerosos máis beneficios que prexuicios. En canto, primeiro, a moderación do clima, tanto do frío como do calor, e que está demostrado en zonas urbanas que incluso en zonas moderadas de vegetación se poden reducir hasta 2 grados de diferencia térmica, e en moitas zonas con unha vegetación notable desde hasta 5 ou 6 grados de diferencia respecto a zonas colindantes sin arboledo. Incluso no valor das propiedades hai estudios que saliron publicados recientemente en donde se demostra que na maior parte das cidades galegas, e o estudio se referenciaba en concreto ás cidades da Coruña e ás cidades de Vigo, en zonas asardinadas e arboladas, o precio das viviendas se incrementaba hasta un 20% máis que respecto a zonas colindantes que non tiñan vegetación. Por tanto, eu entendo que debería haber unha información exhaustiva cando se trata de propoñer este tipo de talas. E máis, o Partido Socialista ten proposto xa hai anos que se faga un regulamento que regule como e de que maneira se talan os árboles e se repoñen. E, de feito, hai incluso unha resolución aprobada por este pleno donde di que por cada árbol que se tale se deben repoñer 2 árboles. E, por tanto, cando se tala un árbore debería haber algún expediente, un informe, donde indique que árboles se van a plantar e en que lugares. Pero a maiores é que os árboles, como todo o que existe na natureza, e incluso na natureza en contornos urbanos, non son elementos aillados. Non viven os árboles nin os arbustos solos no mundo. Habitualmente viven tamén con fauna. En este caso, varios... Mire, si podemos... Vamos á pregunta. Sí, vamos á pregunta xa. Varios dos arbustos que se cortaron e dos árboles que se cortaron, e incluso, de algunhas das camelias que están marcadas para cortar, hai niños de aves. E isto traio a colación porque informo pleno de que na mañán de hoxe a Asociación Ecologista SEO BirdLife lanzou unha alerta ecolóxica baixo a campaña Sós nidos para protexer os niños das aves en entornos urbanos, donde animaba ao conxunto da población a presentar demandas de calquera niño que fora destruído en entorno urbano, porque todas as aves silvestres, absolutamente todas as aves silvestres, están protegidas. E máis, é que neste momento a maior parte das aves silvestres que habitan os nosos parques, que na súa maioría son insectívoras e prestan durante estes meses de verán un impresionante servicio aos humanos que vivimos neste pobo, eliminando boa parte dos insectos, están criando. En algunha das árboles que están marcadas para cortar, manifestamente existen varios nidos. E, por tanto, como responsable municipal, e a pregunta ao alcalde, e dado que se está incumplindo a legislación medioambiental, e dado que o procedimento o pode realizar calquer veciño presentando a súa denuncia
ante a Guardia Civil ou a Policía Municipal e, por tanto, como xa o Concello cometeu, vamos a decir irregularidades, eu creo que son ilegalidades, outra cosa que se poden demostrar, como está a punto de cometer máis, a pregunta é, como alcalde, que medidas ten previsto tomar unha vez que é coñecedor de que se está incumplindo a legalidade porque se están destruindo niños de aves silvestres en parques urbanos e iso está específicamente protegido pola legislación vigente. Gracias. Moi ben. Vamos a ver. Por un lado, podo contestar eu porque así vamos moi rápido, porque o resto me parece que son todas cousas... Bueno, hai algo de persoal e o resto de servicios. Lle podo comentar solamente, para mí, polos problemas que estaba vendo ou que estuvo habendo en algún momento, os niños de velutina, como sabe vostede, xa non son tema do Concello. Hai que ir ao 012, o Concello só pode facer chamar ao 012 para que o 012 o retire. O compromiso do 012 é que en un plazo de 24 48 horas o retiran. Se en algún momento a xente que van aquí ao Concello o que facemos é dar traslado inmediatamente ao 012, se en algún momento se retrasan en algún caso, como ocurriu en algún caso en Barallova e tal, se chama directamente a algún dos responsables de Seaga, en este caso, que son os que están facendo a retirada, e se lles avisa para que o fagan. Pero son eles os responsables e os que teñen que retirar os nidos de... Entón, se hai algún caso concreto de que leven moito retraso ou non lle estén facendo, que o comuniquen ao Concello para que o Concello poida darlle aviso novamente a Seaga, o sea, ao 012. Son eles os que están facendo a retirada. Desde se firmaron un convenio xa, non sei se foi o ano pasado ou outro máis. Respecto do que me fala vostede dos niños, o sea, dos niños nos árboles e tal, bueno, eu penso, se non estou equivocado, penso que en ningún dos árboles que se cortou había niños. Penso que ningún. Penso ningún que houbera... o sea, se hai niños de fai 20 anos que non hai ningún, porque creo que se mirou desde o departamento correspondiente. Se non, lóxicamente, pero estou casi seguro. Despois, bueno, pois, non sei se... certificación urbanística. Perdone a interrupción. E nos que están previstos, porque aí sí que che podo eu xa confirmar que, por lo menos de dous que están marcados, hai niños que van facer. Mire, os que están previstos e non están cortados, non están cortados. Non se preocupe. Non se preocupe. Porque xa sabe usted máis, xa sabe vostede máis de cales están previstos dos que sabemos, me parece que a maior parte do goberno, porque se vai dando pouco a pouco. Entón, non sei quen lle dá vostede a información, pero probablemente, entende? Pero bueno, a ver, tiñamos por aquí certificacións urbanísticas e o de temas de persoal. A concelleira de persoal? 4 meses non pode facer porque preguntou vostede no pleno de maio. Polo tanto, 4 meses non pode facer porque foi o primeiro pleno que tuvemos. Perfecto, pois entonces así, sí, 2 meses pode ser. Evidentemente, se estuvo dando conta, houve mesas de negociación, houve comités de seguridade e saúde, houve comisións onde se foi dando conta todo o tema do COVID. Se a vostede non lle chega, non se preocupe que eu a partir de agora lle pasarei todo por correo electrónico. Con respecto a todas as preguntas. Urbanismo, sí. A ver, pregunta expresamente polo tempo polos plazos de certificacións. Bueno, pois o prazo eu poderei darllo en outra ocasión. Agora é imposible porque non o descoñezo. O que lle podo dicir que o departamento ten certo atasco, certa acumulación. Contratamos un segundo técnico fai nada, e que empezou agora, a semana pasada, e hombre, con a idea de poder acelerar todas este tipo de tramitacións que somos conscientes que teñen retraso, pero que xa estaba retrasado cando
cando cheguei á Concellería de Urbanismo, e vamos tomar medidas para axilizar. Concelleira de Servicio. Con todo o respeto de todas as preguntas, estos como son similares ás do PP, pois xa fago copia para os dous, tedelas todas en breve. Bueno, pois, se non hai nada máis, damos por finalizado o pleno. Gracias.